cualificacións, que algunhas delas me parecen moi sensatas, xa o digo, podríase seguir mellorando, pero tamén é certo que urxe de alguna maneira xa ir sacando este tema. Despois, no contrato administrativo sí que se poderían determinar as obligacións que veñen impostas polo prego, tamén se poderían aclarar calquer cláusula durante o proceso de contratación. Digo, estou pensando exclusivamente no podólogo, non? No tema do podólogo que falaba, pois está claro que non están por determinar as súas obligacións concretas, ningún determinados horarios de traballo. Eso pódese solucionar nas ofertas que presenten as empresas ou a posteriori a través dunha aclaración durante o proceso de licitación. Penso que eso sí é posible facelo, non? Sí, pero por eso digo, unha vez que se contempla no prego a obligación ou a puntuación dun podólogo, habería que decir, claro, o que estaba dicindo Adolfo é, ven un día por ali o ano e dice, hola, tal, pois podese determinar que a xornada laboral, pois eso sí sería unha aclaración dentro do prego, non? Aclaracións, sí, eso... Claro, alguna das cousas que decía... Está claro que outras delas non, como por exemplo a valoración dun incremento de salario para os traballadores, eso entendo que sí que xa non se podería valorar, as valoracións sí que son determinadas. Está claro, o que sí lle pedimos ao alcalde é que, pois eso, dous anos despois de que este o servicio en precario, estas cousas chegan con tres días, con catro días, non? Todo isto podríamos evitar, como fixemos cos primeiros puntos de orden do día co tema do orzamento, si tuveramos algo de tempo. Eu, sinceramente, escoito as propostas de espacio común, algunhas delas parecenme sensatas. Como se solucionaría? De verdad, penso que tamén a usted algunhas lle parecen sensatas. Podríamoslo falar antes, podrían coller a costumbre, estamos sempre volvendo a dormir as cousas co reglamento de organización municipal, e si nos gustaría que todas estas cousas estuveran feitas con tempo para que pudéramos opinar, non por fastidiar, digo yo sinceramente, pero sempre se poden aportar cousas, non? Entón, volvo a reiterar que anunciamos o voto a favor porque creemos que é fundamental xa sacar isto de enriba da mesa e que se cree algo de seguridade xurídica tanto para a empresa xudicataria xa que xa como para o Concello e non seguir con este tema pois indefinidamente, non? Dous anos máis. Paco, permíteme só un momentinho por o tema. Claro, eu estaba convencido, fixen todo o plantexamento coidando que había alegacións. Eu pediría ao alcalde que se busque unha fórmula por a que ainda poidamos, non sei cal, agora que está aquí o secretario, ainda poidamos facer algúns matices. É dicir, que senón, voulle pedir un informe, porque claro, que recurso nos queda aos membros da oposición? Ir ao contencioso administrativo contra o prego, o calo vai a demorar moito máis. Si lo suspende. Si lo suspende, pero se admiten a trámite, que pode ser, dependendo de cal sea a situación... Sería difícil que te lo suspendieran. ...de cal sea o posicionamento, quero dicir que sería o único recurso que nos queda, e non é o que queremos. O sea, unha vez que está decidido tal, o que queremos é que se faga pronto e que se faga ben, pero sobre todo que se faga atendendo a melloras posibles que podemos plantexar para usuarios e para traballadores. Algo de sensibilidade en ese sentido tenlle que quedar. Entón, busquemos fórmulas e busquemos maneiras de non ter que recurrir ao contencioso administrativo para poder aportar cousas que explicamos aquí e que creo que todos estamos de acordo en que son coherentes. Nacho, as alegacións eu estou vendo aquí, estou mirando, e a pregos fanse de alegacións en un montón de sitios, o sea, que caberá a posibilidade. Non, pero alegra que coi esa posibilidade. Bueno, xa, pero xe vai quedar aprobado, é que cambia moito, vale, ven, non ximos las presentar. Non ximos presentar alegacións, que non las rexeiten. Que sí, que sí, Paco, pero que xa non cabe esa posibilidade, chamase democracia, que solo nos quede ir ao xulgado. Por eso, por eso. Vale, vale. Pero vostede é o alcalde do Carballiño. Bueno, non falo de Pontevedra. Non, falo de Oscar, usted falo de la filosofía do Venegar. É un dirigente destacado do Venegar. Básicamente.
básica, un cambio importante, logo, de ouro, e por iso tamén quedou a empresa precario, foi a subida do salario base. A subida do salario base fixo que subiran os costos de acordo, que é parte da problemática que temos aquí e polo que temos. En canto a falar con traballadores, dirixime a os representantes sindicais, falei con eles, fixaron aportacións, tuvéronse en conta, que viñeron outro día a comisión, pero xa digo, seguimos abertos a calquer tipo de mellora. Totalmente, esa é a filosofía. Sacar o mellor prego posible para as traballadoras, para os usuarios e para o concello. Eu creo que en eso estamos todos de acordo e é do que se trata. Se mirarán, se poden encaixar, se non poden xitarán. Votamos, entonces. No tema das alegacións, a ver, na única opción que habería de presentar alegacións neste caso sería se fose, eu entendo que pola cuantía primeiramente tiña que ir un recurso especial de contratación que aí sí que é posible presentar alegacións, pero no que é na aprobación dos pregos como tal, eu entendo que non é posible. Bueno, serán consideradas as aportacións que se lle fan. Non se malas presentar, pois que serán consideradas. Vamos a ver, tras aprobación de oxi, a publicación podría se modificar iso, non podría? Ou xa teña que estar na plataforma? A ver, vía aclaración, non? A ver, vía aclaración non se poden establecer cousas distintas ou recollón os pregos. As aclaracións son para facer aclaracións propias dos pregos, que este a posibilidad de que estivese dubidoso un párrafo, unha cláusula, en ese sentido sí que se poden presentar aclaracións. A través de aclaración non se poden presentar cousas distintas nas recollón dos pregos. A única habería dous opcións. Ou ben, agora mesmo non se aproba e se recollen as propostas que se fagan, ou ben a segunda opción é que antes de proceder a adxudicación, que xa sería un pouco máis complicado, por fin o proceso de adxudicación para presentar de novo uns pregos diferentes. Pero, bueno, son as dous únicas opcións que se me ocorren agora mesmo. É un principio, pero unha vez aprobados estes pregos tal como están, non se poderían establecer elementos ou cláusulas diferentes recollidas. Bien, votos a favor. Votos abstencións. Espera, xa está. Sí, agora se estuve aquí todos. Abstencións. En contra. En contra non, non sei, os meus están aí, sí. Ben, pasamos ao punto 7. Outra cousa, que na proposta que creo que dixen antes, se tiña que recoller tamén no acordo como se iba a estar constituída a mesa. Non, nada impide que a posteriori sí que se publique na plataforma de contratación como va a estar recollida a mesa. Eu quero facer aquí unha aclaración. No caso de que existísen representantes dos distintos grupos municipais, podería haber como máximo un tercio de cargos políticos. Eso suporía ter polo menos unha mesa de 12 personas. Eso va a ser despois un pouco complicado para facela funcionar. Nada impediría que se os representantes dos distintos grupos non tivesen representación da mesa, estivesen ali de dointes ou de testigos, aí tampouco habería problema. Entón non sei como queredes decidir agora como se constitúa a mesa ou facelo posteriormente. É o mesmo, que dice, dá igual estar aí, digo, os efectos prácticos, estar aí que estar na mesa, a nivel de seguir o procedimento. Como que irán eles? Porque as aperturas son todas. Son públicas. Son públicas. Por eso vos digo. Vale. Da igual. Por eso falaremos. Eu creo que ya máis se falará. Sí. Porque hasta ahora sí, é verdad que se facían por presencia de todos, non, Pablo? Sí, pero é que ahora como solo hai que haber 5 técnicos xa suma 8, entende? Vale. No, pero que podemos, o que se fai é aberta, que cando hai empresas que lle interesa estar, están aí e ven todo o procedimento. Eso non vai ser un problema. Eso non é problema. Vamos entonces co punto 7. Expediente 6896/2018, ordenanza de emerxencia social. Bueno, básicamente menos unha, que era unha alegación que vos contei na comisión, que era unha alegación que se propuña que empadronar os transeuntes e darles servicios, non? En eso acordamos pois retirala porque era moito máis axe facelo vía como se estaba facendo ora, e o resto das alegacións eran en cuestións relativas á cuantía
e moitas algunha que colleu sentido co tema da crise do, do COVID. Ten a palabra a Sofía, perdón. Bueno, pois tamén a ordenanza de emerxencia social por fin chegou a pleno, non? A aprobación definitiva. Levan 2 anos. A miña pregunta é por que se tardou tanto en traer estas alegacións para aprobar a ordenanza, non? Tanto se tardou que eu non sei se, porque a ordenanza sigue sendo a mesma, evidentemente, hoxe veñen as alegacións do Partido Popular, tanto se tardou que agora co coronavirus non sei eu se esta ordenanza se adapta á realidade. Gustaríame saber porque no 2018 solo se gastaron 300 euros, no 2019 1855, porque gustaríame saber por que solo se gastou isto, para saber se realmente os servizos sociais do Concello do Carballiño están funcionando como o motor e non como o vagón de cola, porque parece ser que todo aquel que necesita determinadas axudas pois se están derivando a asociacións benéficas. Creo que fomentar a beneficencia pois creo que é grave a día de hoxe, non? Repito, os servizos sociais teñen que ser a locomotora e o resto un complemento. Entón, tardaron vostedes tanto para facer que? Eu creo que, repito, isto xa non se adapta á realidade e non sei se teñen algo feito en servizos sociais para bueno, que todo isto sexa áxil, porque vostedes imagínense que a que está caendo unha persoa que precise pedir unha axuda, xa solo que a documentación que teñen que presentar con todo pechado, pois non sei eu como pode facer, porque o coronavirus está aí, e sigue estando. Entón, bueno, gustaríame coñecer a súa opinión, porque as cuantías, o mellor, a día de hoxe, antes, bueno, pois, vendo os gastos que tuvo esta partida, pois o mellor eran suficientes. Pero, vamos, que solo nunhas gafas, pois os 200 euros anuales creo que se quedan bastante escasos. Entón, sería bo que revisaran a ordenanza. Nada máis. Ben, home, si sería preciso, alcalde, explicar por que se tardou máis de 2 anos en facela, sexa cal sexa razón, si sería necesario, porque ademais, claro, hai unha particularidade, a partida orzamentaria estaba incluída, e efectivamente, para poder desenvolver correctamente esta partida, para poder dar servizo de cobertura a xente que o precisa, a ordenanza era e é imprescindible. E ainda se entende menos o tempo que se tardou en facela, ainda se entende menos o tempo en resolver unhas alegacións, que en teoría pois é un trámite relativamente sinxelo dentro do que cabe, non? E que dende que se pediu esta ordenanza por parte do PP se aprobara aquela moción, penso que por unanimidade, creo que todos votáramos a favor daquela moción, se non lembro mal, para elaborar unha ordenanza de emerxencia social, a concelleira que era responsable de servizos sociales daquela xa estuvo en Madrid, xa vai camiño de Santiago, xa, nos ainda estamos aquí para aprobar a ordenanza. Mire, non falamos de nada menor, non falamos dunha cousa lixeira, falamos, digo, como ben definido na propia ordenanza, que se vai regular o conxunto de axudas e prestacións económicas ou en especie destinadas a paliar ou resolver por si mesmas ou complementariamente con outros recursos e prestacións situacións transitorias de necesidade para garantir mínimos de subsistencia, reforzar procesos de integración familiar e inclusión social e prever situacións de exclusión social. O sea, en cristián, axudas para alimentación, vestiario, vivenda, medicinas, tratamentos, por exemplo, lentes, para xente que non dá pagado a luz, para xente, o sea, algo moi necesario. Creo que no contexto que nos diriximos vai ser máis que nunca. Supoño que en eso estaremos todos de acordo. Co cal, é necesario facelo porque eu creo que, como dicía Sofía, non é comprensible, eu creo que demanda vai haber máis, pero xa había no Carballiño, que o ano pasado só se executaron 1.854 euros dos 20.000 disponibles. Eu creo que algún problema houve e algo non se fixo ben.
Eu penso que parte do problema sería non ter esta ordenanza. Entonces, bueno, insisto, aquelo de nunca é tarde non vale para todo. Agora é perentorio. Entonces, bueno, nos imos aínda con matices apoiar a aprobación desta ordenanza, aunque despois se poida mellorar co tempo, como calquera ordenanza que se aprobe, porque entendemos que é imprescindible sacala adiante. Tiña aquí feito un relatorio, non vou a pararme moito, pero é certo que desde que se pediu tardouse casi un ano en traela a pleno. Iniciouse o procedemento e cando se trae a pleno en maio, resulta que é fusilada da de Coles. Era fusilada da ordenanza do Concello de Coles. Publícase no BOPO 27 de maio e o PP presenta alegacións non o 17, como dixeron onte nunha nota, porque tuve que non mirar outra vez, pero senón estarían fora de prazo. Presenta alegacións o 8 de xullo de 2019. Dende o 8 de xullo de 2019 estamos resolvendo as hoxe, 12 de maio de 2020. Moito tempo para resolver isto. Entonces, bueno, pedí antes máis celeridade, máis xestión, máis compromiso e menos foto, menos paripé. Por último, quero acabar con un tema formal, pero que eu creo que di moito. Se eu non o interpreto mal, está por aí o interventor que igual non lo pode aclarar, no seu informe, igual xa foi corrixido, porque ele fala de borrador de ordenanza. Non entendo que o interventor informe un borrador, debería informar a ordenanza. Eu leo o parágrafo e despois que o interventor nos diga se xa se corrixiu ou non. Da lectura do borrador da ordenanza, detectase que no artigo 20, referente a recursos, indícase que contra os actos de concesión das subvencións se pode interpor recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Justiza de Galiza. Isto debería redactarse de forma xenérica, indicando que se poderá interpor recurso nos termos que indica a lei reguladora do contencioso administrativo ante xulgados competentes da orde xurisdiccional. Ven a decir que non iría directamente ao TSJ e penso que non está corrixido na ordenanza final. Compróbeno por si acaso, xa digo, se era informado a través do borrador e si se corrixiu. Vale. De acordo? Apunta, Nacho, a corrección esa. Como xa decían os portavoces dos outros partidos, pues vamos esperando 2 anos por isto. Bueno, pues... Bueno, non sei que explicacións pode haber para estas cuestións. Hoxe temos este tema, temos o anterior. Parece que é unha actitud pois que se ven repetindo casi con todos os temas, non? Pero bueno, hoxe está aquí, non? Da definición que nos leu Adolfo sobre a que se aplica, é importante destacar unha palabra que é transitoria. Está para paliar situacións transitorias, non situacións definitivas que terían que acudir a outro tipo de axudas, a unha risga ou cousas por estilo. Isto é para situacións transitorias de persoas que se poden ver nun determinado momento afectados por unha situación económica de falta de liquidez. Hoxe están os afectados polos ERTEs que poden verse nese tipo de situacións, ou calquera outro tipo de persoa que por circunstancias por as que sexan vese nun apuro económico, non? Para iso se fixo esta ordenanza. Por iso as cuantías, inda que parecen cortas, como decía, por exemplo, 200 euros por unha gafa, a idea da ordenanza non é que cubra esa compra de gafas continua, senón unha situación determinada. Entón, parecen cantidades que máis ou menos están axustadas. Nos fixémolo a través das alegacións tratar de axustar un pouco a realidade estas cantidades. Por iso se subiron determinadas, por exemplo, a dos alquileres sí que nos parece fundamental neste caso que se houbera subido, porque claro, as cantidades que se fixaban na antigua ordenanza non daban para cubrir as consecuencias derivadas dun desahucio, non? Por outro lado, reduciuse tamén o requisito de estar empadronado para o beneficiario no Concello de Carballiño de 12 meses a 6 meses. Sabemos que isto tamén é importante. Nós non creemos que con estas cuantías vayamos ter un efecto chamada que se veñan a empadroar aquí no Carballiño non sei canta xente, por eso non parece moi sensato supoñer que con estas cuantías pois vaya, que ademais, volvo a repetir, son para situacións transitorias e dunha sola vez, non? Non parece que se vaya a producir, pero si é certo que se poden producir situacións de xente que chega de fora, emigrantes retornados ou inmigrantes que veñen a nosa vila, nos que se poden producir estas situacións. É verdad o que decía Sofía, esta ordenanza ten que ser áxil na concesión. Algúnas das alegacións tamén iban nese sentido, non? Que se determinara, por exemplo, o órgano que tiña que resolvelas, e que se publicaran tamén os anexos para as bases. Pero, en realidad, o que nos preocupa neste momento é que para facer esta ordenanza, pois
non se falou con Cáritas, non se falou coa Cruz Vermella, que son institucións que se van ver moi afectadas por esta ordenanza. Nós o que lle pedimos ao alcalde é que unha vez aprobada definitivamente a ordenanza, se manteñen esas reunións por dúas cousas. Unha para explicarlle o funcionamento. Unha das causas pola que non se estaba tirando de ordenanza para cubrir estas emerxencias era porque Cáritas e Cruz Vermella non sabían da súa existencia. Non sabían que cando alguna persona se dirixe con unha necesidade que debería estar coberta por ordenanza, o poden remitir ao Concello ou poden eles gestionar a obtención desa documentación e facelo dunha forma razoable, que sexa o Concello e non iles os que teñan que asumir ou os que asuman o pago destas cantidades. É importante que se lle dé publicidade con respecto ás institucións que se van ver afectadas, pero tamén é importante que se dé publicidade con respecto ao público en xeral, non? Hai que facer unha campaña que a xente sepa que ademais das axudas que se van a aprobar para autónomos ou o que sea, chegada a unha situación de unha necesidade perentoria, transitoria, económica, por exemplo, dun alquiler, por exemplo, bueno, podíamoslas ler todos, pero gastos médicos non cobertos pola Seguridade Social, para alimentos, para facilitar un aloxamento temporal, para facilitar adquisición de equipamento básico nunha vivienda, como electrodomésticos, o pago dun aloxamento temporal tamén para o caso de que se viran privados por alguna razón da súa vivienda. Volvo a falar sempre de modo temporal, non? Era conveniente publicitalo non só entre as institucións que van ou que se ven afectadas por ela, sino tamén co público en xeral. Entón, pídolle que a partir de agora leve a cabo ese traballo. E por último, pois nada, agradecer ao grupo de goberno, ao alcalde en particular, a boa vontade para admitir as alegacións que lle presentamos e melloralo. Teño que reconocelo desde o primeiro momento, a súa vontade é perfecta, despois a xestión xa é outra cousa, non? Porque se chegamos a un acordo, usted o sabe, en media hora, en canto as alegacións, podemoslo facer fai un ano, non? Creo que temos que seguir traballando nese sentido, funciona esta colaboración, pero sí que lle pido axilidade. Digo yo, sobre todo por os outros puntos que falamos antes de bases e convenios, non? Nada máis. Ben, aí unha parte, Sofía, importante de por que se gastaba tan pouco, estaba nos 12 meses, por eso se baixou a 6, porque había moita xente, sobre todo inmigrante, xente que non levaba o ano ainda aquí, que non podía acceder a ese tipo de axudas. E despois tamén por ese carácter transitorio. É dicir, isto está contemplado pois, para pagar o mes o alquiler a unha persona, sabes, unha cousa moi puntual. Se non xa iríamos, pois, vía xunta e outro tipo de axudas que hai. Por eso non se gastaba, non porque non houbera necesidade, sino porque se cubría de outro xeito. Baixando a 6 meses vai entrar moita máis xente e, bueno, tamén se aumentou a porcentaxe do alquiler, un pouco pensando na situación que nos ven encima, así como a cuantía, que pasamos de 10.000 a 40.000 euros. De acordo, sí. Pero basicamente a razón era esa. Ben, pois... empezamos. Pois nada, adiantar o noso voto a favor e decir que, o sea, insistir en que se revise a ordenanza e se hai algo que modificar para adaptar a nova realidade, porque estamos vivindo unha nova realidade, pois que se adapte e canto antes, porque vostede mesmo decía que cada vez vai haber máis demandantes e bueno, estar nunha situación vulnerable pois é algo grave e algo complexo e a administración máis cercana ao cidadán pois creo que ten que estar aí e repito, os servizos sociais teñen que funcionar os primeiros e despois, se necesitan algún tipo de complemento pois as ONGs, as institucións benéficas, pero non ao revés. E nada máis. Gracias. Nada máis, sencillamente dar o noso voto favorable e agardar efectivamente que sirva, que canto antes se poña en marcha e que dé cobertura e respaldo a xente que precisa, que de eso se trata, non? Nas, Sofía, un inciso, nas alegacións de tamén se modificou no sentido de adaptarlo xa na medida do posible a realidade actual, pero bueno, como todo documento é millorable. Votos a favor. ¿Votos a favor? Se han levantado las votos. Si, ¿sí, no?
Sí, sí. Bien, pasamos al punto 8, moción do Bloque Nacionalista sobre a Lei de Montoro, que aproveitamos logo, Ricardo, para... Ah, metemos la de urgencia. Ah, pregunto. Yo sí, yo sí. Aprobamos como era, la urgencia, ¿vale? Sí, bien. Vale. Empieza Sofía. Ben, pois esta moción creo que... Perdón, unha cuestión. Tendes a moción. Sí. Non, pasa. Sí. No, traje copias, ¿eh? No hay problema. No te quedes. Ahí está. Listo. Sí. Ben, pois creo que hoxe máis que nunca é necesario derrogar a Lei 2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamentaria e Sostibilidade Financeira, coñecida como Lei Montoro, para que desde os concellos se poidan adoptar políticas activas de emprego, solidaridade e reactivación económica, xa que esta lei é un grave obstáculo nestes momentos no que é necesario pois rescatar as persoas. O superávit dos concellos tense que destinar obrigatoriamente a amortización de débeda, aínda que de xeito discrecional os orzamentos do Estado permitan anualmente destinalo a investimentos financieramente sostibles, con toda unha serie de condicionantes moi difíciles de cumprir, e por tal motivo son moitos os concellos que se ven obrigados a incumprir pois a regra de gasto, cas consecuencias no desenvolvemento dos seus orzamentos que isto implica, non? É necesario que nestes momentos de grave crise se poidan destinar os remanentes orzamentarios de anos anteriores para todos aqueles fins que se consideren precisos, aínda que isto supoña, bueno, pois incumplir a regra de gastos ou incurrir en inestabilidade. Pensamos que é hora de rescatar as persoas e non os bancos, e pouco máis que decir. Pois sí, nesa liña vai. Este é un debate económico e ao mesmo tempo, bueno, como moitos que levamos tido, ese fondamento ideolóxico. Eu creo que aquí falouse moito da Lei Montoro, no seu día. Está claro que a Lei Montoro é filla dun modelo económico de termos como a troika, aqueles homes de negro, a prima de risco, a crise de 2008, na que ao final os que se lucraron e os que se beneficiaron dela foron os mesmos que a provocaron. Falamos dunha política e dunha época na que parecía casi normal en algúns sectores rescatar bancos e desafiuzar persoas. Claro, a economía é estúpido, o mercado amigo, a prima de risco, a vergoña que creo que todos dunha maneira ou doutra seguimos pagando daquela modificación da Constitución para adaptar o 135 aos intereses económicos dun sector moi, moi pequeno da poboación. Estamos ante unha lei que xustifica que un concello saneado non poida dispor de algúns recursos que realmente e efectivamente ten, isto creo que sabe ben o alcalde, para axudar a veciñanza, ou que, cando menos, pon moitísimas trabas para elo. É unha norma que no seu día obrigaba a concellos a adherirse a plans de axuste pedindo financiación a bancos, pero xusto aqueles bancos que eles decían pagando máis intereses dos que se pagaban no mercado normal. É unha política que xustificaba recortes e privatizacións. Moitas privatizacións se derivaron daquel tipo de políticas. Hoxe que estábamos nese debate, sería importante non esquecer quen promovía aquelo e quen defendía, e sigue defendendo a capa e espada, que privatizar é bueno para o pobo. Eu creo que o que é bo para o pobo é o que é do pobo. O que está en mans privadas é bo para que non ten. En fin, o de sempre, todo pola pasta para uns poucos. Pero claro, aquí chegou o COVID-19. Un bicho pequeno, pero, bueno, bastante cabrón, que ten todo o mundo patas arriba, e o sistema sobre todo, porque resulta que todos aqueles ultraliberais que defendían que privatizar era bo, que o Estado tiña que ter unha mínima intervención, que tiña que reducirse a mínimos, agora chaman a porta de papá Estado para que resolva os problemas. Agora a sanidade pública é máis importante que nunca. Agora a educación pública empezamos a aprender a valorala. Agora os profesionais e os funcionarios que están puteados, por falar claramente, en moitos ámbitos, agora dámonos conta do que valen. Eso eu creo que é unha lección que temos que aprender.
creo que, por suposto, non cabe outra que apoiar todos esta moción, e imos apoiar tamén, por suposto, o planteamento que fai o PP, que, aunque se queda medio camiño, porque o entendo, ven a pedir o mesmo, que se permita aos concellos poñer os recursos que teñen a dispor dos seus veciños, fora de outros intereses e fora de calquera outra consideración. Creo que nos tempos que vivimos non cabe ninguna outra postura, non cabe ninguna outra opinión, aquí estamos para o que estamos, para representar os carballiñeses e para loitar por defender os seus dereitos e por defender cubrir as súas necesidades, desde logo, sen ningún outro tipo de medida. Así que, como digo, imos votar a favor de ambas mocións, imos escoitar o debate, pero temos clara a nosa postura, e creemos que, a pesar de ser mocións diferentes que en teoría veñen de puntos de vista ideolóxicamente antagónicos, van confluir no importante, que é a defensa das persoas. Moitas gracias. Moi brevemente, a mí pareceme que hoxe é o día menos adecuado para traer aquí unha moción para derogar a Lei Montoro. É certo que establece límites e cortapisas para dispoñer dos superávit ou, neste caso, ou tamén dos remanentes das entidades locales, pero o certo é que antes da Lei Montoro non existía ni superávit ni remanente. Podémoslo falar a calquera dos niveis do Estado, non? Esta lei tómase nun momento que a situación económica de España era a que era, era unha situación totalmente caótica, desastrosa, non? Si a crise do COVID-19 hubiera tido lugar no ano 2011, antes da aprobación desta lei, non estaríamos falando de aprobar os acordos que aprobamos no punto 4.5, non estaríamos falando de aprobar o orzamento, non estaríamos falando de destinar remanentes a axudar a nadie, porque non existiría ese remanente. Pero si vamos máis para atrás, si vamos ao ano 2007-2008, estaríamos no mínimo, e si vamos ao 95, o mesmo. É certo que había determinadas institucións públicas, determinadas entidades locales, concellos ou diputacións, que podían ter unha situación máis ou menos saneada antes desa fecha, é certo, pero a práctica xeralidade delas estaba nunha situación moi próxima á bancarrota. Está claro que é unha lei que non lle gusta a nadie, non lle gusta aos concellos, non lle gusta as diputacións, e non lle gusta a ninguén que tenga que administrar diñeiro público, pero precisamente por iso é boa. Aquelas alegrías que había en períodos anteriores en canto a xestión do público non poden seguir así, hai que poñer unhos límites. Isto non quere dicir que a lei non sexa mellorable, non? Esta lei está, como todas, como todo o noso ordenamento xurídico en España, non estaba preparada para a crise que estamos vivindo, non? Parece-nos evidente, tanto a nivel sanitario como a nivel económico, está claro que non existía unha preparación suficiente. Si convén adaptar esta lei. A nosa moción iba precisamente nese sentido, non? Polo goberno se debe tratar de adaptar esta lei para permitir, non digo unha liberdade absoluta para gastar o superávit no Concello de Carballiño, non teríamos problema porque o ano pasado foi ano electoral e non hai superávit, pero o remanente cunha total liberdade. Penso que sempre se deben poñer unhos límites para que o dinheiro público teña o mellor destino. O que nos preocupa son as declaracións da Ministra de Economía en este tema, que expoliar ou expropiar este remanente dos concellos e do resto das entidades locales para que poida dispor delas directamente o goberno. Ao final, en certo modo, un principio ideolóxico, non? Da igual o concello que se esforzou en facer as cousas ben ou tratar de facelas ben, que o que non, total, vais a repartir todo. Nos pensamos que eses cartos que o Concello de Carballiño non gastou ou non veu gastando, facendo un esforzo económico moi forte desde o ano 2012, primeiro cun plan de axuste do que se logrou salir, ten que revertir directamente nos cidadáns, nas persoas do Carballiño. Pouco máis, nos o que pedimos é simplemente eso, que se inste a FEN e a FEGAM para que manteñan a postura que están mantendo, ademais, moitos dirigentes socialistas, que é simplemente que se permita aos concellos gastar o remanente que les aforraron co seu esforzo, nada máis que eso. Polo tanto, nada máis neste primeiro intervención. Mira unha cousa, eu faría aquí unha proposta no punto 1. Sí, non tenes a moción. Sí, teño. Leo a textual, di que os concellos se dirixan tanto a FEN como a FEGAM solicitando que exixa ao goberno central que dite normas que permitan a utilización dos superávits orzamentarios e remanentes de tesorería dos concellos. E despois pon,
para paliar os efectos da crise do coronavirus. Eu creo que nos deixen usar os remanentes aos concellos, non só o peso, se vos parece ben. A totalidade do remanente, sin ningún límite. Vamos a ver, non, porque queira, só me quero dicir, porque aquí hoxe falamos tal, pero non falamos nada da construcción. E eu digo, xe, que a mí xa se dirixiron moitos que tamén habrá que metelos en algún tipo de axudas, sacar obra. Aquí, porque a crise do coronavirus parece que é solo sanitaria, non? Estou de acordo. Entendedes o matiz? Pero digo en aras do acordo, se todos os grupos están de acordo, pero a nosa parte non habería maior problema en que o redactaran así. Está claro que dos remanentes tense que dispoñer con moito cuidado, precisamente porque para iso están, para solucionar, para que se poida solucionar ou polo menos paliar unha crisis como a que estamos vivindo. Non está para calquera cousa, porque senón chegaremos á situación anterior ao 2011, que é un endebedamento bestial de todos os concellos e de todas as entidades locales de España. Entonces hai que facelo con cabeciña, pero bueno, se vos vedes que esa modificación pode vai servir para que votedes a favor, por a miña parte non vai haber problema. Non digo por darte máis amplitude. Oye, hoxe venxe o coronavirus e mañá venxe, eu que sei, o paro. Vale, pois por unanimidade, non? Espera, son dúas distintas. Ah, que son dúas. A moción de Sofía. Como queréis que quede redactado a moción esta? Bueno, la primera que la de... Claro, queda hecha segunda intervención, non, Sofía? Sí, que tenía segunda intervención. Ah, es verdad, sí. Bueno, yo quería decir que estando de acuerdo en que esto hay que mejorarlo, yo creo que, señor Perea, este sí que es un momento de derogar la ley Montoro, por supuesto que sí. Porque bueno, está usted contradeciendo, acabamos de aprobar un acuerdo para utilizar los remanentes y evidentemente en este caso es por la crisis del coronavirus, pero es injusto que no se pueda invertir en servicios sociales, es injusto que no se pueda invertir en sanidad, en educación. Un consejo responsable, un consejo responsable os recursos que ten, o seu superávit e o seu remanente en beneficio dos seus veciños. Esta lei procede, pois sí, é certo, da opacidade e a corrupción de moitos gobernos locais. Tal vez para usted sexan casos aislados de corrupción dos gobernos, non? No 2011, de 258 concellos, creo, tiñan vostedes 141 das principais cidades. Entón, é un pouco peligroso que vostedes digan que a lei Montoro pois nos ven salvar a vida os concellos, porque realmente o que fai a lei Montoro é encadear os nosos concellos e as corporacións locais restringindo as súas competencias e aumentando os seus custos, priorizando a privatización dos servicios sobre a municipalización dos mesmos. A realidade que deixa atrás a lei Montoro é devastadora, non? Esta lei permite a retirada de poderes esenciais aos concellos en materia de servicios sociais, de sanidade, de recadación de impostos en favor das comunidades autónomas, das deputacións e favorecendo a privatización e a subcontratación de servicios, reforzando as condicións para que non se prestasen polos propios concellos e reducindo o persoal. Entón, vamos, pensamos que é unha lei moi miope porque non distingue entre os concellos, non distingue ou non quere distinguir entre os concellos que están enfermos ou sanos, non? E digo que non quere distinguir porque, vamos, os que non están saneados e os que están saneados económicamente, porque así, gracias a ese superávit das entidades locais, o goberno salvaba as súas contas para cumplir o déficit prometido a Bruselas. Entón, eu creo que esta lei é un auténtico atentado contra a dignidade dos concellos e, polo tanto, nos pedimos a súa derogación. Nada máis. Gracias.
Ben, nada, moi brevemente, dicir que por un lado o matiz feito polo alcalde a mí parece me atinado, tendo claro que todo vai ser COVID durante moito tempo. É dicir, calquera actividade económica que se nos ocurra vai se ver afectada dunha maneira ou doutra pola crise sanitaria, co cal, por encima da mesa todos os recursos públicos remanentes, superávit, se chamémoslle como chamemos, para axudar a que a economía non é que non se pare, senón que non estoupe, vai ser importante. Aí está a importancia do público. Eu, para explicar o que penso da Lei Montoro, vou non resumir con dúas cifras. Hoxe estamos os concellos pelexando por poder dispor todos os concellos de España de poder utilizar un remanente de 10.000 millóns de euros. Todos. Son as cifras que se dan dende a Federación Española de Municipios. Todos están entre superávit e remanente, insisto, 10.000 millóns de euros. Os mesmos que aprobaron a Lei Montoro deronlle 67.000 euros á banca. Eu creo que iso explica absolutamente todo. É dicir, se rescatamos bancos, se esquecemos as persoas, pois a política lévanos onde nos leva. Eu creo que efectivamente hai que derogar a Lei Montoro, hai que corrixir moitas cousas da legislación que permite a liberdade dos concellos, estando de acordo no que di o voceiro do Partido Popular de que ten que haber un control. Pero un control non é un látigo, cousas totalmente diferentes. Entón, na miña intervención nada máis, anunciar o noso voto favorable ás dúas mocións, e dicir tamén, aproveitar, señor alcalde, para comentar que, como o seguinte punto que imos debater é o plan con vida e a parte económica, se acordamos sustituíla polo acordo que temos, só quedaría por tratar un pouco a parte sanitaria, entón, a nos gusta nos traballar en equipo, neste caso, máis justificado que nunca para defender a parte sanitaria vai baixar o compañeiro Pachi Vázquez. Vale. Non se escoita nada, Si, estaba pechado, si. Non foi causada, senón era un tema estrutural, non? Un tema estrutural que arranca desde o ano 85 da Lei de Entidades Locales, que vai otorgando cada vez máis competencias ás entidades locales sen que estén dotadas orzamentariamente de forma suficiente. Ademais, estaba claro que había un descontrol xeralizado en todas as administracións locais, tanto gobernadas por un partido como por outro. Podo decir exactamente o mesmo das do Bloque, cardo PSOE, cardo PP. É que era necesario ese control. Ese control tomouse no ano 2011, perdón, no ano 2012, desde o meu punto de vista xa chegou tarde, porque se tardaron anos en solucionar ese endebedamento. Pareceme moi irresponsable pensar que si derogamos a lei Montoro e non a sustituímos por outra, pois que non vamos chegar á mesma situación, chegaríamos á mesma situación. Entón, xa non habería posibilidade de asistir a toda esa xente que está falando. O sea, hoxe, gracias aos remanentes, tomamos medidas para emerxencia social, tomamos medidas para Cáritas, tomamos medidas para Cruz Vermella, fixemos un plan para autónomos e pequenas empresas. Se non houbera a Lei Montoro, non poderíamos facelo. Eso é indudable. Está claro que a todos nos gustaría que fora de outra maneira, que os gobernos municipales foran responsables, gastaran o diñeiro con cabeciña, a pesar de non ter normas, pero na realidade non é así. Mentras non haxa normas, non vai haber control. Polo tanto, nos vámonos opoñer a moción sobre a derogación da Lei Montoro, evidentemente, sobre a nosa moción de modificación, incluso coas modificacións que solicitaron, pois vamos a votar a favor. A favor da primeira moción. En contra. Ricardo. No. Sí. Esto está desenterado. Primero. Bien, vale. Levanta la mano. Vale. La segunda moción, ¿votos a favor? Un momento, por favor. Sí. Bien. Nada, te sintetizo. Todos a favor de la de Montoro menos el PP. Todos a favor de la del PP. Menos Montoro. Menos Montoro.
menos la ministra, no, menos la ministra de... Compañeros, se gusta... Despídeme, vale. Vais ahora. Mira una cosa, trata de ser... Vale, porque ainda que falta de Podemos, ainda falta... Digo, porque xa son as dúas. Tratade, digo, tratade. Vale. Joder, faltan as preguntas, faltan o de Podemos, falta ahora a moción ainda de Espazo Común. Pero, o de Espazo Común, ao final, como quedou? Ven o Pacho, ahora. No, agora hai todo nunca. Dixendo eu, non sei, foi o que dixo, non? Bueno, sí, que sí, nada, que, claro, que las medidas económicas no. Que las medidas económicas no. Yo creo que fue eso lo que queramos. Será o das mascarillas. Hay aquí una moción para garantir mascarillas a toda a ciudadanía. Y será la primera parte del plan que presentaban, que eran medidas de tipo. Sí. No sé. De tipo médico, no sí, sé qué. Medidas sanitarias. Pues yo aproveito para ir al baño otra vez. Espera, Ricardo, si no nos salimos más, a ver si entra o Pacho. Sí, no, digo porque el problema de los 5 minutos era que son los 15. Vale. Salvo que vayas corriendo. Sí, a ver si, pero va corriendo, quiero decir... Bueno, el tema sanitario de la crisis, sí, ¿no? Sí, queramos sí. sintetizarlo un hilo todo. Entonces entran las dudas, ¿no? Las mascarillas y el plan. Que yo plan, sí. Bueno, pues buenos días a todos. Que también mandar un mensaje de ánimo a toda la gente que está viviendo probablemente en el Carballiño. Una de las situaciones más extrañas que creo que vivimos nunca, ¿no? Yo creo que todas las formaciones políticas, todas, cuando entramos de frente, de súbito, ¿no?, en una situación tan dramática como esta, yo creo que todos intentamos ver en qué podemos ser útiles y cuál es el planteamiento que podemos hacer en una situación absolutamente desconocida para todos, singularmente para el propio gobierno local, ¿no? A dimensión do drama que estamos viviendo todos é unha dimensión que eu creo que ningún de nós, como pasa sempre na historia, hasta que pasan moitos anos non eres capaz de medir o alcance do que nos está pasando. Se algún de nós nos contara que o 80% dos negocios de Carballiño hoxe están pechados desde fai X meses, se a algunha xente lle contan que moitos desde o 1 de marzo levan sin ganar un solo euro e sin ter maneira, estando pechados na súa casa, pois pensaría que estamos nunha película de terror e de ciencia ficción, pero evidentemente eso está pasando. E o Grupo Espazo Común, desde o primeiro momento, o que intentou, creo que é o que intentamos todo, quizá o que foi é que formateou e fixo unha maneira de facer unha proposta que eu agradezco ao resto dos grupos políticos, primeiro que lle deran unha volta e que mirasen. Si se vota a favor, mellor, pero en todo caso, eu creo que é un resumen, unha recopilación en varios escenarios no que vamos vendo como deberíamos de abordar con un certo método o que nos está pasando a todos. Antes de nada, eu creo que, en fin, a situación do alcalde e do goberno municipal ten que ser unha situación de moita complexidade, pero eu quería darlle unha opinión que excede do elemento político, sino darlle unha opinión casi tamén a tanto o goberno como a ciudadanía de índole profesional. Nunca vin de maneira tan clara que a saúde pública estuvese vinculada á economía. Podemos axudarlle aos das terrazas, podemos axudarlle aos dos bares, podemos axudarlle aos dos comercios. Si non paramos a infección con carácter estable, isto non ten sentido, porque eu quero recordarlle a todo o mundo que está pasando hoxe en Alemania, hoxe, o que está pasando en Corea e o que está pasando en China. O Carballiño, Galicia en xeral e o Carballiño en particular, tuvo unha gran ventaxa. O virus pasou de puntillas.
en Carballiño, o coronavirus pasou de puntillas. Que digo pasou de puntillas? Afortunadamente, moi pouquiños infectados, moi pouca circulación, cando mostran os ter de cero prevalencia, moi pouca mortalidade, ainda que a hubo, e afortunadamente os nosos xeriátricos pois saliron razonablemente ben. Pero non nos chamemos a engaño. O virus está aí. E no momento que como sociedade non cumplamos unhas normas estrictas de compromiso sanitario, no verão, cando a xente poda vir de Madrid, cando a xente poda vir de outros países, cando tal, está claro que o 98% da población de Carballiño sigue tendo un risco de que podemos contagiarnos. Si se contagia en Alemana, en Suecia, hai que ser moi ingenuos para pensar que nos non nos vamos a contagiar. Por tanto, fago esta pequena introducción para pedirlle ao goberno que o principal esforzo que podan facer, máis alá de todos os que se levan debatido a la verdade mañá, é de coste relativamente pequeno, é mentalizar a xente de que ou tomamos medidas ou isto, en calquer momento, volvemos á casilla de salida. Cal é a principal proposta que fago? Enlazo con unha delas, non, do que fixemos aí. Sei que hubo moitas dificultades para adquirilas, sei que hubo moitos problemas, pero non hai en todo o mundo, e mira que se levan inventado historias e tal, non hai nada que nos garantice como grupo social o que a enfermedade non se propaga, non hai nada máis efectivo que a mascarilla. Por lo tanto, eu que lle pido a todos os cidadanos de Carballiño, eu pido por a súa salud, por a nosa salud, e sobre todo por a nosa economía. Temos que tratar de facer de Carballiño un pobo seguro. E que quere dicir un pobo seguro? Pois hoxe, cando unha señor sale de Ourense e dice, pois vou a tomar un pulpo, pois que sepa que en este pobo normalmente cumplimos as normas. Cal era a dificultade inicial? Bueno, que non había mascarilla, nin pagando. Pero ora, hainas, o que non as poda adquirir, o Concello ten que darlle unha facilidade, pero a mascarilla, e quero insistir, non tanto para nós, pero eu creo que afortunadamente, pois a través de Badal e tal, a xente non ve, a mascarilla é a única garantía de que podamos facer vida normal. O goberno está dicindo que as mascarillas obligatoriamente en vehículos, obligatoriamente en transporte público. Eu personalmente creo que é un erro do goberno. Debería ser obligatoria en todos os espacios pechados, públicos ou privados, a gas, o que é o noso domicilio. Queda a dúda de como se resolve o do restaurante e o dos bares, que non sei como, pero cada vez que salimos á rúa e vemos unha persona que está cerca de nós sin mascarilla, é un peligro para ela e é un peligro para nós. E, sobre todo, é un peligro para o pobo do Carballiño. O Carballiño é unha vila de sector servicios. Por lo tanto, non o fixemos, a mellor vos o tender feito, pero eu non tuve a capacidade de facelo. Pero a mellor un 80% dos nosos negocios están pechados. Pechados. E non saben como van a fazer para abrir. E cando abran, non saben se a xente vai a confiar en que pode ir a comprar de xeito seguro. Por lo tanto, eu creo que máis que ir nós, porque temos uns recursos limitados que podemos axudar económicamente hasta onde podemos axudar, pero eu creo que nós o que sí temos que invertir en publicidade, en difusión, en mecanismos, todo aquilo de decirlle que Carballiño ten que ser un pobo seguro. Por lo tanto, eu creo que a seguridade personal se vai a convertir en economía. Se nós conseguimos que a través de charlas por do seu alcalde, de charlas do seu grupo de goberno, de charlas do personal do Concello, instemos permanentemente a que a xente garde unhas distancias de seguridade, unhas medidas como mascarillas, e lle facilitamos ao resto dos cidadãos todo aqueles mecanismos, creo que isto teria moito máis posibilidade. Por lo tanto,
dou por pechado que a intervención sobre o tema das 30.000 mascarillas, 30.000 mascarillas non era un número ao azar, era un número de facerlle chegar a cada ciudadano prácticamente unha ou dúas mascarillas en un momento en que, en fin, eu reconozco a situación do propio concello, pero que a propia ONS andaba dando voltas, e que sí, que non, que xa veremos, que o goberno non. Oxe, é incuestionable, e a mascarilla non só se convirte nunha garantía sanitaria, sino que a mascarilla se convirte en unha medida de respeto social hacia a persona que está enfrente de ti. Dentro das medidas que nos propoñemos aquí, en fin, non quero enredar moito, porque levadas aquí xa o levamos moitas horas, eu creo que todas as medidas que está propoñendo dentro do espacio común son argumentales, non? O sea, temos unha serie de medidas que creo que os protocolos de higiene pues, son relativamente sencillos. O propio concello ten que garantir unha serie de protocolos, para empezar, para o propio concello, tanto para traballadores como para personal adscrito, non traballador, como protección civil. Non é o día hoxe de entrar, pero eu creo que hubo algunhas accións que se fan por parte do goberno, seguramente, que a mellor intención do mundo, pero que son situación de risco. Quen tiña que repartir, ou quen tiña que ir a visitar, ou quen tiña, porque habrá familias que teñan dificultades, ten que ser o personal laboral desta casa, con todas as medidas de garantía sanitaria, porque a veces, querendo axudar a unha familia, lle metes un virus que o pode estar aí. Superadas todas estas fases, eu creo que damos por entendido que de unha maneira ou outra, ou ben porque se están facendo, ou ben porque xa se acaba de acadar un acordo económico para poñer en marcha estas medidas, eu creo que todo o que é de personal propio está prácticamente encauzado. Donde eu creo que o Concello de Carballiño ten unha labor fundamental é en buscar un sistema de seguridade de saúde pública fora do Concello, non? Aí é donde a mí me parece que por diversos segmentos, non quero entreteñer nin aburrir a nadie, pero a diana de maior risco que temos en este momento, e insisto, eu sei que todos estamos cansados de estar na casa, todos temos ganas de volver a salir, pero, por favor, non fiarse, non confiarse, porque isto está por aí. E hai unha población na que donde entrou o virus fixo unha carnicería, que son os nosos maiores. Eu vexo a xente pola calle estes días, maiores sin mascarilla, paseando, e digo, Dios mío, solo hai unha explicación, o descoñecemento. Porque se superan o que se están arriesgando eles, tá, por tanto, eu pediría ao Concello que de alguna maneira, e sei que, eu creo que en este momento, home, todo fai falta, pero asfaltar ou calquer cousa, ou que xa está contratada, pero ora é momento de garantizar a xente seguridade vital. Entón, habrá que articular algún sistema de seguimento, de difusión, a través de servicios sociales, para que os nosos maiores, fundamentalmente, unhos porque non teñen capacidade ou porque non o saben, sexan conscientes de que temos que estar encima deles. De que o propio servicio de seguimiento, ese censo que podemos ter aí, eu creo que hai que ir pensando que nada vai ser igual. Os servicios sociales do Concello de Carballiño non van a ter nada que ver cos que harán fai dous meses, porque a xente estamos educando para cousas distintas. Os servicios de teleasistencia social é que teñen que ser claves. Entón, a mellor, pois, en vez de gastarnos 500.000 euros en facer dous accesos ou dúas carreteras, habrá que gastar 200 ou 300.000 euros en crear un sistema de teleasistencia para os maiores, tanto de concello rural como concello urbano, que podamos traballar con eles, porque, por desgracia, isto vai a durar anos, e cando non sexa isto será outro por aí. Eu quedome non tanto ca literalidade do que propón Espacio Común na súa proposta, sino que me quero quedar como que o goberno, a oposición e sobre todo a ciudadanía, temos que dar a volta a nosa cabeza. Temos que prepararnos para un mundo distinto, temos que prepararnos para unha sociedade que ten que acostumbrarse a vivir con cousas que nos parecían de ciencia ficción fai unhos meses, e aí é onde eu trataría de canalizar
a través de esos acordos que tenemos, os recursos. Se houbera que definir dúas líneas maestras, que son as que van a marcar nos próximos dous anos, as vigas maestras do Concello de Carballiño ou de calquer outro concello, non van a ser as infraestructuras, non van a ser as grandes inversións, vai ser a política social e vai a ser, sobre todo, as medidas de control sanitario para reactivar a economía. E hai unha cousa que eu creo que é importante, Paco, que é, como isto ven para quedarse unha temporada, a comisión máis importante que vai a ter este concello, sobre todo para os ciudadanos, é unha comisión local de seguimento do coronavirus en este concello, donde, por suposto, que ten que haber representantes da administración sanitaria, ten que haber, porque, primeiro, que así o define como Consello Local de Saúde, pero, segundo, porque se non hai control sanitario, o concello é imposible que dé controlado o control económico e social. Porque, poñámonos con calquera de nós, temos un bar con dous traballadores ou temos un tal. Moi ben, xa podemos abrir. Sí, podemos abrir. Hasta cando? Para que volvamos a pechar dentro de tres meses. Contratamos para non poder. Por tanto, o termómetro que vai a medir a actividade social e económica do concello vai ser un sistema preventivo de salud pública que sea eficaz e eficiente. Entonces, eu e todos aí nos brindamos a colaborar en unha proposta de traballo que, oiga, que podemos facer para que estas cousas sexan? Cales son as medidas de desinfección? Cales son as medidas de prevención? Cales, como podemos asesorar e seguir cos nosos geriátricos, cos nosos maiores? Bueno, eu creo que eso, que non é hoxe un día para debatilo, darlle forma, creo que o que sería, pois, unha comisión municipal, por suposto, onde aqueles grupos que queiran participar, ainda que a capacidade decisiva, pois, a teña o grupo de goberno, é que ten que ser o punto de referencia para que calquer ciudadano de Carballiño que teña un problema vinculado a eso diga, sei a donde chamar. E chamo a alguien que me contesta con garantías, non só informándome das posibilidades económicas que teño, sino tamén informándome de todo aquilo que me pode facer falta como todo eso. Bueno, podría detallar todas as historias que veñen aquí, pero é perder o tempo. É dicir, eu creo que a xente está cansada de que falemos, e o que lle fai falta é unha referencia. Seguro que vos e nós todos estamos intentando facer como consigo que a xente sepa, perda un pouco de confusión e gane un pouco de certidume. Bueno, eu creo que esa sería a labor de unha comisión donde con un carácter absolutamente transversal, neutral e todo eso, poda decir, bueno, pois, a ver, teño que tomar unha decisión, que vai ser un empresario, que vai ser un traballador, que vai ser calquera persona, digo, teño que tomar unha decisión, con quen podo falar? Bueno, pois ese é o que eu quero facer aí. Hai outro apartado que, en fin, é dos que prácticamente quero falar, hai outro apartado que vai estar na nosa, estuveste falando del, pero que vai estar no noso vocabulario, ojalá que non, pero polo menos durante 6, 8, 10 meses, non, que a palabra emerxencia social. En este momento, todos vos sabedes, e por desgracia todo o mundo sabe, que tanto Cáritas como Cruz Roxa, como todos aqueles organismos que están colaborando coa xente que está en dificultades, están desbordados. E cal é o itinerario? Pois que, por desgracia, cada día que pasa van a estar máis desbordados. Porque é moi fácil quitar unha orden dun goberno, que me parece ben, e dir, no, que abran os bares que as terrazas ao 50%. Pero non sei, non fixen a conta, se hai 100 bares con terraza, abriron 10. O resto siguen sin abrir, porque non é viable económicamente. O que hablan as tiendas, pero unha persona que ten unha tienda donde malamente vai tirando en condición normales, ahora ten que desinfectar cada vez que proban, ten que un lío. Por tanto, vamos a vivir unha situación no económico e no social
donde vamos a ver cousas, xa se están vendo, que nadie creu, donde o que antes se definía como grupos en exclusión social ou personas en exclusión social eran grupos moi ocasionales e moi marginales, pero por desgracia, vai haber xente, entre comillas, que sempre estuvo integrada socialmente, que pode empezar a caerse do barco social rapidamente. Por lo tanto, eu creo que aí é donde o Concello ten que entrar. Eu sei que o Concello non ten café para todos. Eu sei que o Concello axudas lineales non as vai a ter. Pero estou seguro de que moita xente ten dificultades para que os nenos teñan unha alimentación correcta unha vez que non hai comedores infantiles. E que para que desayunen correctamente. E moitas familias incluso se poden ver en situacións de que por vergonza ou por o que sea, pois non son capaces de dar ese salto vergonzante. Eu creo que é aí donde o propio Concello ten que facer unha excepcionalidade, e non sei se chega o diñeiro que acabades de asignar ou non, pero en todo caso, se en algún momento tuvo sentido o sistema de modificación de partidas presupuestarias ou de transferencia de créditos, creo que en este momento para as emerxencias sociales. E fora da casa todo o mundo está facendo cara, pero todos sabemos que dentro das casas hai moitas familias que dende o día 1 de marzo ou percibiron unha micropaga ou non percibiron un solo euro de ingreso. E eu creo que aí, en esos dous grandes elementos, é en onde eu quería centrar esta intervención para non vos aburrir a todos. É dicir, eu creo que hai cousas que a veces, aparte de todas as diferencias políticas que podemos ter uns e outros, hai cousas nas que temos todos que plegar e buscar como remamos na mesma dirección. En este momento, un billete de 10 euros vale 100 euros. En este momento, o ter que pagar un imposto que nunca che gusta, pero é que xa pode ser imposible de pagar. Eu vin que aí parece que hai un acordo, nos presentamos aí con relación ao pago de vehículos, de imposto de vehículos, que se aplazan hasta o 31 de dezembro. Eu consultei e me dice, no, que só se poden aplazar con un recargo. Bueno, eu pediría ao propio alcalde que adote alguna resolución ou que o miren, por qué? Porque o que pode pagar, pagará, pero en este momento eu que lle pido é que busquemos fórmulas de que a economía individual poda flotar en situacións absolutamente extremas. Hai un tema que sei que é moi complicado, pero non se pode quedar ben con todo o mundo, o tema das terrazas. As terrazas, oye, eu son dos que digo, en condicións normales, pois as terrazas teñen que ser un lugar de ocupación que teñen que permitir convivirse cos cidadanos. Bueno, pero en un momento en que os negocios inda co 50% da terraza non poden abrir, pois a mellor con carácter excepcional durante un mes ou dous, hai que habilitarlle máis espacio para que teñan máis mesas nas terrazas, porque a alternativa é que estén pechados e que non podan ganar un euro. Eu insisto en que, bueno, seguramente Paco ten mellor dato que a mí en eso. Nadie debe olvidar que Carballiño non é Lalín. Carballiño non é Xinzo. Carballiño é sector servicios puro e duro. E a mellor de bares estamos falando de 200, 280 ou 250. Pero claro, aí está a nosa economía. Temos que habilitar unha maneira de transitoriamente axudarlle a que a xente saque a cabeza da auga, porque senón van a afogar. Eu digo máis. Por o que a min respecta, eu hasta que puderan ter, digamos, os locales en ocupación, eu ainda daríamoslle máis sitio para as terrazas e non lle cobraría nin o precio das terrazas nin a taxa, se buscar unha maneira con carácter nacional. Por que? Porque é un sector que non está boqueando, está morto. Ademais, ojalá me equivoque, pero moitos destes pequenos negocios nin abrirán outra vez, nin abrirán outra vez. Por lo tanto, cada medida económica que lle podamos botar unha mão, que lle podamos axudar, e pedirle a ciudadanía que, pois, un ciudadano que ten dereito a pasear, sí, claro que temos dereito a pasear, pero o primeiro é, temos que conseguir que a economía do povo ten que aguantar.
Eu me comprometí en Fago, eu, que, oye, como todos, vou e ven, durante unos meses hai que comprar todos nos comercios do Carballiño. Temos que tratar de que, porque se non compramos todos, os que tamén temos negocios acabaremos pagando esas mismas consecuencias do que está pasando. En definitiva, eu me quedo con dúas palabras, con dous conceptos, que vos pido que de alguna maneira, non é hoxe o día, este é un borrador xenérico no que estamos intentando aí, pero me quedo con dúas palabras. As vigas que van a sosteñer a economía deste pobo son saúde pública, se non hai garantía de que a xente pode ter unha certa seguridade sanitaria, podemos subvencionar todos os negocios que queiramos, que a xente non saldrá e non comprará. E hai unha segunda que é para os que se están caendo do barco, é emerxencia social. E eu convertiría estas dúas propostas en dous elementos troncales, entendendo que o resto ten que funcionar, ten que seguir vivindo por aí. Por lo tanto, sin querer abundar nin exceder, e entendendo que as propostas son con carácter máis voluntarioso que o mellor de eficacia. Falo co tema das terrazas, falo co tema, oye, hasta onde podemos chegar legislativamente, hasta onde podemos aplazarlle os pagos a xente. Bueno, pues, evidentemente, se non houve terraza porque estaba todo cerrado, ou se non houve basura, ou se non houve unha prestación dun servicio, me imagino que xa o propio alcalde e o propio servicio de intervención tendrán posto como eximimos determinados pagos. Pero, máis alá dos formalismos administrativos, o que lle pediría a este goberno, que eu creo que é o que lle pedirá, non tanto como representante político, senón como cidadano, lle pediría a este goberno que redirixa, que reconduzca todas as estrategias de política municipal hacia as líneas maestras que son as que nos teñen que sacar a flote en este momento. Sofía. Parecenos que é un instrumento de traballo perfecto, é unha ferramenta sanitaria e parecenos interesante para darlle continuidade e traballar sobre ela. E, bueno, comparto con eles que debemos realizar campañas de concienciación polo que estamos vendo, porque creo que as máscaras é o único método de protección que temos, e eu creo que deberían ser de carácter obrigatorio, e, bueno, deberíase facer un reparto gratuito a toda a poboación en nas mellores condicións, non? Un sistema de reparto objetivo e controlado, e bueno, pouco máis que decir, non? Podemos, isto é un documento para traballar, o sea, non... Sí, moi brevemente, entendo que estamos debatindo a moción das mascarillas e a moción do plan con vida, non? Sí. Supoño que no plan con vida vos referides ao punto segundo, ao punto segundo e terceiro. Digo porque o segundo son medidas de tipo sanitario e o terceiro programa de protección social, emerxencia social, ao que se refería. Sí. Vale, digo... No punto terceiro xa trae medidas de carácter económico que entendo que están, sí, dentro que, do primeiro. Eu entendo que este é un elemento enunciando que son as medidas xerais, que non teñen que ser na literalidade, porque entendemos que o acordo económico que saca todo unha outra medida se engloba a isto. Habría que traducilo a isto. Vale. Entonces, que non se tome tanto na literalidade, vai isto, non. Por isto que podamos facer as partidas económicas que se modificaron aí. Ben, é unha conclusión que saco despois da túa intervención aquí neste pleno, é que de todos nós, sobre probablemente sobre outros moitos máis tamén, pero sobre o tema sanitario é o que tens máis conhecementos, non? Entón, nós o que lle propoñemos ao alcalde é que se forme esa comisión que vos pedides, é que este presidida por ti. O sea, supoño que te brindas tamén a facelo. Parece-nos que sería moi convinte precisamente para organizar desde o Concello ter un asesoramento
pois efectivo do que se pode facer ou non, non? Está claro que durante este tempo, durante estes meses, isto vai seguir durando. Vemos que cada medida da desescalada que se adota polo goberno causa problemas tanto para que chegue a poboación que é o que teñen que facer, como cales son as mellores medidas que se poden tomar e como se pode cumplir mellor, non? Penso que o Concello temos a sorte de contar con unha persona especializada neste tema dentro do Concello. Penso que se debería aproveitar esta circunstancia ter ese asesoramento, crear unha comisión dentro do Concello para que estes temas se trataran con axilidade e con profesionalidade, que penso que é moi necesario para todos. Nada máis. Hai unha comisión que está creada onde están os médicos do pueblo, non? O padrón e os enfermeiros, o Paco, no que digo por seguir, porque aí, por exemplo, podíamos sacarnos a norma de que sea obligatoria a mascarilla, pero creo que non podemos. Non podemos. Entonces, quero dicir, para que quede claro aí, hai unhas regras que veñen de os protocolos sanitarios nos que vamos, non hai ningún problema en crear tantas plataformas que éramos a nivel local, pero sempre integradas nese organigrama. Nos, básicamente, no tema sanitario recibimos a instrucción da Xunta, en este caso, non? Digo, sí. E a información relativa, tampouco pensé, de feito a policía preguntou e pediulle datos para saber quen estaba confinado, non por nada, sino por si vías na calle e dicir, yo vai para casa, e non temos ese tipo de datos, non? Pero é un tema interesante. En canto a seguridade, eso é o primeiro que nos din os que están elaborando o plan de reactivación económica, que sin seguridade non hai nada. Podemos matarnos a abrir bares, a abrir negocios, a dar axudas. Entón, o que hai que crear é o que se chama unha marca de seguridade, unha marca do Carballiño Seguro. Estou 100% de acordo neso, e iso é o que, ao final, vai ser o que xenera certidume. Iso, xa digo, chamounos a atención, pero é o primeiro no que insistiu a xente que está traballando iso. Se non logramos crear a certidume de que o Carballiño é un sitio seguro, excusades. Mañá aparece un rebrotiño de nada ou calquera cousa, e de outra maneira teñenos que ver. Entón, eu creo que un pouco na línea de Sofía, o que se propón aquí é máis ben seguir traballando e creando ese grupo de traballo, non? Sí, bueno, porque as medidas están prácticamente recollidas no que é o acordo económico. Mirad, eu o que... Sí, bueno, se agacha un pouco. Eu, como comprenderedes, non teño máis mínimo interés, pero o que sí é que eu creo que hai momentos na vida que tens que asumir responsabilidades. Hai que facer. A Comisión Sanitaria é unha cousa, porque a Comisión Sanitaria non che vai a decir nada que sea contra as órdenes que están publicadas. Adaptación das estruturas sanitarias ás características do Carballiño é onde eu creo que debe de ter unha comisión local, na miña idea, presidida polo alcalde, unha comisión local de COVID, que é a que adapta e adopta o que son, adapta as normas exteriores e adopta decisións. Por exemplo, nós non temos capacidade para obligar a xente a que leven mascarilla con carácter obligatorio, pero temos capacidade para pedirle a todo Dios que leva mascarilla. Non te vou a forzar, pero digo, por favor, é que se ti non levas mascarilla, non é que ti che dé igual, a ti pode che dar igual morrer ou non, pero é que como pueblo non se está facendo daño. E se ti realmente empezas unha campaña de educación sanitaria, de conciencia social, pois o da tienda, se Carballiño é máis seguro, porque en algún momento tendremos ratios para ir sabendo o número de infectados, o número de tal e cual, automáticamente estemos máis seguros. Eu creo que aí a clave é, primeiro, eu creo que o que ven encima é marrón. Pode comer un marrón o goberno solo, ou pode todo o mundo intentar ver como se come este marrón. É dicir, o tema da emerxencia social vai a pasar igual, pa. Ojalá me equivoque, pero ides a ter moitas máis demandas que necesidades podedes atender. E habrá que querer un criterio e un sistema de traballo moi controlado. Sistema de desinfección públicos. Eu, que sei que todo o mundo
todo el mundo fai o que pode. Pero as carreteras non hai que desinfectarlas, que hai pouco, aí poden ir pasan os coches, hai que desinfectar os puntos neurálgicos, as aceras, os parques, tal, buscar. Ter un protocolo onde todo o mundo teña de alguna maneira, a min eu admiro moito o modelo japonés deste, onde todo o mundo sabe o que hai que facer cando hai un terremoto. E aquí, ahora que sabemos por onde ven o virus, por onde entra, por onde se excreta, como na veta, pois temos que ter un protocolo e conseguir, desde o concello, que se hai 18.000 personas que viven no Carballiño, polo menos 10.000 sepan como funciona isto. Porque se eses 10.000 saben como funciona isto, eles se cuidan, incluso os que non queren entrar en eso, lle podemos ajudar. Polo tanto, eu a disposición do goberno para que o haxa que facer. De todas maneiras, e, insisto, vexo que coincidimos todos. Si mañá aparece un foco de coronavirus en unha familia, en un colectivo, por a súa propia insensatez, o sea, quen perde non é esa familia. Din no Carballiño hai coronavirus. Por lo tanto, nos, eu, si estuvese nos teus pantalóns, querría ter unha garantía que cando me chame alguén e diga, mire, señor, habrá xente que faga tanto como nós, máis nós. E aí é onde temos todos que darlle unha prioridade e buscar unha forma. Leo, por suposto, estou a disposición vosa como todo, pero isto non é un problema de cargos, é un problema de cargas. O sea, o que se bote encima disto, pues, ten un problema. Por tanto, que sepades que nós, desde Espacio Común, todas as aportacións que podamos facer, estaremos encantados. E que todo aquilo que se constituya a partir de agora, sempre diremos, esperemos que coincidindo, e se discrepamos diríamos, por mí, non coincidimos, pero argumentalmente diríamos que queremos que se faga. O que sí vos digo é que eso que dices ti, Paco, me quedaría con ele. O que consiga decir marca, pues, aquí cumplimos, aquí os comercios cumplen. Eu apelaría a esas subvencións que lle estamos dando os colectivos de comerciantes. Dicía, oiga, nos damos xeto, pero ti exige as túas personas que exixan nos seus centros amablemente. Oye, eu teño negocios, cando ven a xente, eu teño ali unhas mascarillas, e se ven sin maquilla, por favor, importa de poñer esta mascarilla. E que a mí dame igual, a usted sí, pero a mí non. Entonces, ven a xente a un comercio, entra, oye, pois a mellor, pois o diñeiro que lle damos aos comerciantes, pois que teñan un pequeniño grupo de mascarillas, dicía, por favor, usted mentre este no comercio, póñame esta marca. Que a mellor son 2 ou 3 ou 4 meses, non digo máis, non. Pero entón a xente dice, oye, pois mira, aí funcionan ben. Entón, en esa línea, porque máis que escribirlo é aplicar o sentido común, eu creo que con esa línea deberíamos ir todos. Ben, pois o mesmo, reiterar a nosa disposición, creo que é o momento de sumar entre todos, se acertamos todos, e se nos equivocamos tamén, nos equivocamos todos. Creo que é importante o de crear a comisión que este presidida polo alcalde, e si coincido no da campaña sanitaria, a campaña de concienciación e sobre todo a información, porque eu creo que falta moita información, moita información, e neste momento é vital, porque e se agradece, non, toda esa información que poidamos ter e esa concienciación, nada máis. Ben, nada máis, pouco que añadir ao que xa dixemos. Pedirlle ao alcalde que bueno, pues que tiren un pouco de pache nesa comisión e que aproveiten os coñecementos que xa digo, temos a suerte que de contar con il nesta corporación e aproveitar, nada máis. Perfecto. Votamos a favor, non? Bueno, entendido como sí, como xenérico, como xenérico, como creación de como ferramenta como de traballo, como pauta de sí, traballo, o sea, para non entrar en contradición cos outros puntos, non claro. Singularizada. Claro. O sea, eu creo que o concepto é se aproban as pautas generalizadas dentro do compromiso do sistema de financiación que teñamos para chegar a él, non? Que é o que aprobaxe de esa FAI. Efectivamente. O de Podemos vai leo agora. Ou a despois? Eu vos pregunto se despois. Sofía, se de sintéticos nas preguntas, por favor. Eu deixo isto. Hasta logo. Chao. Chao. Mandade as... Vengo, bueno, eu... Dale. Sí.
eu vou a facer unha serie de preguntas que, bueno, me responderán por escrito, non, sí, para saber un pouco como Nacho xa ten preparada, vale, a batería primeira, vale. Como, bueno, estas son, hoxe vou facer só as do coronavirus, o resto xa sí, están aí. Pido os razóns que sinteticen. Vale, bueno, como estábamos falando agora, consideramos que a información e a comunicación é moi importante, entón penso que dentro daquelas propostas que presentamos, bueno, pois debería mellorarse a páxina web do Concello, por exemplo, porque cando entras non hai ese apartado específico que pedíamos para o coronavirus, non? E entón, bueno, dentro deso, pois o mellor os teléfonos de emerxencia, de urxencia, todos estos que ides actualizando, pois sería moi importante que nada máis acceder á páxina, pois aparecesen, non? Porque é a actualidade do momento. Entonces, bueno, nese senso, pois agradeceríamos que tomarades en consideración a proposta. Despois tamén pregunta si crearon algún rexistro de voluntarios con perfis profesionais que poidan ser útiles neste momento, non, para crear tal vez unha rede de profesionais que poidan atender pois aquelas persoas que o millor están soas na casa, para unha chamada telefónica, para acompañalos, para saber como están, porque bueno, non quere decir que agora empecemos a salir un pouco, pero mellor hai xente que non pode por a vulnerabilidade, por o que sexa, non? Entón, despois, dentro das medidas de desinfección, se hai algún tipo de protocolo para a retirada do lixo das persoas vulnerables que vivan solas, da xente que poida estar contaxada por coronavirus, non sei se continúan ou ampliaron as medidas estritas de limpeza e desinfección, que agora, bueno, pois van a ser máis importantes ca nunca, porque estamos todos na rúa e corremos moito, moito máis risco. Cal foi o protocolo no reparto de material de prevención, ben sexan mascarillas, luvas, bueno, todo aquel material de prevención que repartiron, cal foi o protocolo e os criterios establecidos. Non sei se xa se debería ter un protocolo de información para as actividades deportivas, porque entramos en fase 1 e xa se pode practicar deporte ao aire libre, se teñen as zonas ben diferenciadas, porque cando practicas deporte, pois é moito máis, bueno, perigoso para todos aqueles que poidan estar en contacto, se teñen unha información detallada para todos eles, como se van a desinfectar todas esas instalacións deportivas ao aire libre cando sean utilizadas polos deportistas. Eu creo que é moi importante e moi urxente acondicionar as zonas de paseo, como pode ser o parque municipal e toda a beira do paseo fluvial, porque ten moitísima xente de todas as idades e de todos os rangos de perigo, non? Non sei se xa teñen feito o protocolo para os mercados e para as feiras para garantir as medidas de seguridade e bueno, que a xente se sinta cómoda e segura e os comerciantes tamén, que poidan desenvolver a súa actividade da mellor maneira posible para que vayan recibindo os ingresos que tanto necesitan. O protocolo tamén das terrazas para que sea compatible pois a hostelería co comercio e a seguridade cidadá. Non sei se tamén xa teñen o protocolo e bueno, ao respecto dunha noticia que publicaron do xerador do ozono como desinfección, bueno, decir que tanto a Xunta como o Ministerio pois sacou un comunicado que era unha nota sobre o uso de produtos biocidas para a desinfección do COVID-19. Creo que non é o máis axeitado, porque aquí o PON creo que debemos ser prudentes e eu entendo que a súa vontade é pois axudar a todos, porque os comercios, a hostelería, claro, as medidas de desinfección pois son complexas e complicadas, pero bueno, non debemos de boas a primeiras pois mercar unha máquina que non sexa segura, non ten unha para utilizala, pois necesitase un montón de instruccións que eu creo que non é viable, non, como medidas
de desinfección. E pola miña parte nada máis, moitas grazas. Bueno, bons días a todos os que estáis aquí en baixo. A ver, primeiro de nada, eu quería preguntar se se van a responder a robos e preguntas. Se se van a responder, xa non digo aquí no pleno, digo en algún momento, porque primeiro eran que se iban a responder despois de cada pleno, despois que se iba a poner todas as navidades a responder preguntas, despois xa pasou isto, claro. Entonces non sei se se van a responder en algún momento, porque senón tampouco ten moito sentido. Vamos, aparte de todas estas cousas que están falando, como que plantexaba Sofía, que eu creo que se están falastes no punto anterior, non, pois de crear un comité COVID donde se resolvan todo este tipo de cuestións e preguntas, tal, que creo que é onde se deberían resolver a maioría das dos temas, pois para saber que se van a facer, porque non se sabe moi ben como actuar en todos os ámbitos. Aparte de todo isto, pois a vida continúa con unha certa normalidade, ou debería continuar con unha certa normalidade, e hai cousas que hai que seguir tendo en conta. Entonces nos queríamos preguntar por cousas que siguen sendo cotidianas, pero siguen estando aí. Pois, por exemplo, si se resolveu, se se fixo cara a esta primavera a limpeza de sumidoiros, porque o tempo tampouco coñece de COVID nin de nada, entonces si hai trombas de auga, que non se desborden as rúas que habitualmente se desbordan, si hai unha limpeza feita de sumidoiros, vale. Queríamos saber si este ano se van a facer a limpeza de fontes e posta en marcha delas, incluída da pista vermella. Na liña de limpeza, que creemos que é unha das cousas fundamentais agora mesmo, non? A limpeza nas vías públicas, e se vai a reforzar a limpeza viaria, porque antes había un problema de limpeza, ahora saímos á rúa e, por desgracia, pois hai problemas de limpeza e de residuos que non deberían estar nas rúas e comenzan a estar, e importantísimo, se vai a reforzar a limpeza de contenedores, porque en todo este período de confinamento o dos contenedores foi un verdadeiro escándalo. Todos os días se desinfectar. Desinfectar é unha cousa, pero tú podes ter as maus cheas de lixo, pues que por moito que desinfectes por encima, como non as laves, siguen estando cheas de lixo. Ou se lavaron, pero sabes que depende da diputación. Entonces, é eso e o que está ao redor dos contenedores, porque nas beiras, ao redor dos contenedores, que é ese espacio que nunca se sabe se é da diputación ou do concello, aí hai unha acumulación de lixo que dá para un contenedor inteiro. Entonces, por favor, e que recollan os enseres que moita xente aproveitou neste tal para sacar das casas. Entonces, claro, moita xente non vai ao punto limpo, non se desplaza ali. Xa fixen un chamamento primeiro, o punto limpo está pechado, estamos recollendo a nosca brigada o que podemos. Pois, o problema é que a diputación cortou polo sano, pois, o que sea, pero o que non pode non poden estar na calle. A xente xa o dixe na radio e aproveito o pleno para volverlo a decir, e pedirle a xente que non vote. Pero nestes momentos todos sabemos o que pasa, a xente aproveita para facer o que pode, porque non se poden facer moitas cousas. Entonces o concello tenlle que dar unha salida a ese tema, vía diputación ou vía concello, vale. Pero temos a plantilla o 30%. Xa. Seguimos solicitando información sobre a legalización dos vertidos da EDAR, que non pedímola desde o primeiro día, se non seguimos sen saber como está. Non sabemos como xa, está preparado. O tema de cando poidades esa información. Está, sí. Hubo que empezar o procedimento de cero. Todo o que había feito non vale para. Vale. O boquete da avenida de Balneario que se produxo, bueno, queríamos saber tamén por que se produxo, porque podemos nos facer unha idea, pero non sabemos exactamente. O boquete era importante, ali era como que de repente estaba o asfalto e non había nada debaixo, podemos supoñer polos que vimos os cambios, e despois que se arranxe ben, porque xa o cemento, o formigón que se puxo xa se está fundindo de novo, entonces en calquer momento pode ir abaixo outra vez. E de paso, se arreglan a rejilla fundida que está ali enfrente do boquete, que levo pedindo casi desde os primeiros días de pleno, pois estaría ben. Saber tamén como está o regulamento da nomenclatura de viais, que se aprobou ao principio de todo para poder, en algún momento da historia, poñerlle a nomenclatura dunha rúa Tupino en Flores.
Tamén imos pedir información sobre os pagos de produtividade e gratificacións extraordinarias dos traballadores do Concello, porque temos recibido queixas. Bueno, parece ser que hai un reparto canto tanto discutible, polo menos saber que criterios se siguen en función de que se están a dar esas productividades. Que actos administrativos se adoptaron tras o acordo de paralización do expediente para o cobro de lixo dos veciños de Arcos, si está parado? Sabemos que cando dixo que estaba parado non o estaba. Non sei se agora co tema do COVID por fin se paralizaron aproveitando que se demoren os... ou sigue todo exactamente igual que estaba, se separaron os expedientes ou non. Quedou sen enviar as resolucións das actas da Xunta de Goberno Local a cada concelleiro individualmente e seguimos sen recibilas. A ver, eso son destas cousas básicas que se piden desde o principio e é un clic. O sea, eso é deixadez, o sea, non é que non... Que se pode facer en calquera momento e é un clic. A ver, eu non sei quen non o fai, Paco. Pero sei que... Non o vou facer, evidentemente. Sí, eu sei que non o fai, pero sei que ten a responsabilidade de que non o faga. Alguén ten a responsabilidade de que esas personas non o fagan. Se poden resolver, arreglar os baches que hai en Pol de Piteira, en a Rúa Castelao, porque, a ver, sabemos que igual non se poden facer grandes inversións, falábamos antes de asfaltados ou tal, pero... hai que teñen que ser transitables, un mínimo ten que existir, que se arreglen os baches de Pol de Piteira. Vai a carretera que está no plan, no agadar, todo acá de Pol, xa saben os veciños. Sí, xa saben, xa me di conta. E os baches da Rúa Castelao, que sí. Está tamén... que grau de execución hai da moción para catalogar e actuar nos edificios abandonados? Porque agora mesmo mellor, con isto de distanciamentos e tal, pois hai moitos locais que nos viría moi ben e saber como están para poder facer algo neles, porque senón estamos sempre paralizados. Grau de execución da mación para construir parques para mascotas, porque nin canto haxa o problema dos conflitos das persoas, despois van seguir o tema das mascotas. Como está o proxecto da Casa da Xuventude? Si se esqueceu, si quedou aí esquecido. Cando se vai a poñer en funcionamento os pivotes da Rúa Rega e da Rúa de Flores? Porque levan aí tempo, pero non se sabe aínda. Tamén queríamos saber se fixo algo con respecto ás denuncias sobre as eivas que había na seguridade do Parque Infantil da Alameda, porque sabemos que ahora non se poden utilizar e probablemente durante un tempo non se vayan a poder utilizar, e creo que sería o momento oportuno para resolvelas e non esperar a que se poidan utilizar para despois facer as obras. Non vayamos a facer o cometer os mesmos errores que xa se cometeron. E se van a funcionar as cámaras da Alameda ou para que van a servir? Porque agora fixose peatonal con isto do tema do COVID e siguen as cámaras da Alameda sin funcionar. Non sabemos que vai a pasar con elas. Queríamos saber tamén se perdeu a subvención da aula CEMIT deste ano. E hai un compromiso de colocar un espello e un sinal para residentes da Rúa Virtude, que cando se vai facer, que tamén está eso pendiente. Sí, de que hai un compromiso teu. Había aí un compromiso, sería no, eu non o digo, fala coméntanos veciños. Comprenderá Paco que nos de acceder ao garaxe. De poñer unha señalización e un espello para que se vexa a salida. Entonces, a nos coméntanos os son os veciños os que nos trasladan as preguntas. Moitas preguntas ves claramente que non son cousa que tal, son preguntas trasladadas dos veciños. Pero o espello non é menor. Pois sería cuestión de falar cos veciños, vamos. Xa se falará que veciños de Miomas demandan un contenedor desto xa fai, porque hai xente maior ali e teñen que desplazarse. Queríamos saber se se solucionou un pouco na liña de facilitar a xente estas cousas. Sí, se non o meten por rexistro. Non entra o camión. Xa comentamos en varias ocasións aquí que sería moito máis factible que os operarios baixaran, aínda que fora por un contenedor pequeno, que unhas persoas maiores leven o lixo. A veces hai que poñerle un pouco fácil o rural e a xente maior.
¿Por qué se encontraron empresas, por qué se contrataron empresas para Galiña, para limpar a Galiña Azul e a Praza de Abastos, contando con unha lista de contratación de traballadores temporais para edificios municipais? É unha pregunta que se reiteramos en varias ocasións, pero non se responden. E expedientes de cancelación da débeda de prescripción, por prescripción, tamén queríamos pues, ter resposta a estas preguntas, se en algún momento teñen a ben responder a elas. En primeiro lugar, un rogo que se solucione xa o tema da cuestión telemática de poder celebrar. Penso que podedes facer unha pequena inversión neste tema para que non teñamos que estar cada vez unha hora. Pero xa non só por eso, como decía antes Pachi, isto é unha cousa que se vai quedar, podedela utilizar para moitas máis cousas, non? Facer unha estrutura... E sabes que lle sacamos 20.000 euros para meter pouco COVID. Sí, no, no. Quero dicir que... Un pouco falábamos das alegrías. Non falábamos para nada de onde o quitábamos. Na partida... Ah, sí, sí. Pero en que partida dís que lle quitamos? Porque desta non lle quitamos nada, En informática, sí. En informática penso que non, Penso que non sei, penso que non. Pois mira, depois vémolo. Sí. Sí, que lle quitamos 20, home. A proposta de espacio público. Cartos non salen de debaixo da tarima, En todo caso, hai que solucionalo porque, xa ves, estamos todos coa mellor vontade para que isto funcione, os de espacio común, pois... vemos que chega un, séntase no sitio do outro, precisamente estes medios telemáticos son para evitar todo este tipo de circunstancias, non? Sin guantes ou sin o que sea. Bueno, podían haber feito... Podían haber feito de do despacho. Podían, pero... Pero por eso, bueno. Estas cousas hai que facelas como debe ser, non? Propoñemos tamén que a limpeza viaria, mentre dure esta situación de desescalada, que se faga dúas veces ao día. Penso que eso sería posible. Cada vez aparecen máis, tanto mascarillas como guantes. A recollida ou a limpeza? A limpeza. Aparecen tanto mascarillas como guantes, que permanecen moito tempo na calle e é un risco, non? Si podedes facelo, pois estaría ben. Tamén estáse facendo en varios sitios recomendacións de que os peos circulen pola dereita nas beiras rúas. Penso que é unha recomendación que ten certo sentido e, sobre todo, nas horas que se fixaron para paseo. Digo sempre como unha recomendación. Fixe, non, vale. Por lo menos 20 veces na radio. Bien. Vamos a señalizar Estaría ben tamén facer un recorrido seguro para deportistas, o sea, que aí sí que fora obligatorio circular ou correr ou andar na mesma dirección para evitar precisamente eses cruces entre personas. Sobre o tema das terrazas que xa se referiron antes, pensamos que se deben tomar medidas, non? Para que isto non sexa unha relaxación total e que sea un problema. Queremos recordar que xa falamos coa concelleira nese sentido, que poden contar con máis superficie habilitada, sempre cando... Pero claro... Eu aí creo que é a xente máis, non? Porque a verdade que a xente non ten ningún medo. Pero digo, en canto as mesas, porque é que estamos vendo, vemos que moitos locales non abrir. Pero facilitamos. O que quero dicir é que, tal como está na orden do Goberno Central, para ampliar o espacio para terrazas hai que ampliar o uso peatonal. Entonces, automáticamente, se aumentas o espacio de terrazas, se aumentas o espacio peatonal, telo que sacar ben de aparcamento de vehículos ou de circulación de vehículos. Non existe outra maneira de facelo, non? Ben, claro, sí, estades traballando, pero as terrazas levan desde onte, non? Ben... xa o dixemos, parécenos que hai que convocar a comisión de terrazas para estes temas. Gustaríanos que o fixerades canto antes e cunha proposta en firme, digo, para facilitarvos o traballo a vos, comisión de terrazas. Eso foi só o pagador de nada, o que? Habrá que crear, en tal caso, que non hai. Eso era só para Ricardo, era para ordenanza, non? Vamos a ver. Non existe. Vamos a ver. No, vou ler o artículo porque, claro, é que dame a impresión de que aprobades cousas e despois non sabe o que dicen. Claro, é que... Vamos a ver.
A disposición adicional da ordenanza vixente de Terrazas, dice Comisión Municipal de Seguimento de Terrazas. Está constituída por membros con voz e voto, presidente, dos concejales, un concejal de tal, membros con voz por sin voto, un representante de cada una das asociacións de hosteleros, oficial jefe da Policía Local, dos trabajadores da Administración Municipal. As funcións son, como órgano consultivo e de asesoramiento del Ayuntamiento, son competencias da Comisión Municipal de Seguimiento de Terrazas las siguientes: emisión de informe, requerimiento del Gobierno Municipal acerca de las cuestiones relativas al desarrollo y aplicación de la presente ordenanza. Creo que non queda nin a máis mínima duda de que existe a comisión, outra cousa que teña desconstituída, que ten competencia nese tema. Penso que non queda ninguna dúbida sobre que existe, vamos. Pero bueno, si vos estades entrando ahora de que existe, pues no, claro, no, existe, entonces no me extraña que no va a convocar. Entonces ahora es que la convocamos cada poco. Pues entonces, ¿cómo me dices que no existe? Pero a dos técnicos. A dos técnicos. O a dos políticos. Pero esta es que figura en la ordenanza. No, no digo dos políticos, ahí van políticos e técnicos, policía local, representante da hostelería, representante dos partidos políticos. É unha comisión que existe aí. Bien, claro, é que, bueno, o sea, tamén che digo, dice a proposta do Goberno Municipal. Se a queredes convocar moi ben, penso que vos podería axudar. Se non queredes, pois nada. Ben, creo que xa o propuxo o Pachi na súa intervención. Tamén, visto o que está ocorrendo coas terrazas, sería convinte estudiar si se pode eximir de pago polo período que queda hasta fin de ano aos locales que si poñan terrazas, non? Sería tamén esa comisión. Solicitamos xa, volvemos a reiterarlo tamén, a reunión da mesa de comercio local. É fundamental para tomar, fundamental e máis incluso obligatoria, para que se tome medidas como novas directrices na feira, análisis da nova situación creada, consideracións sobre como validar o proxecto para a utilización da subvención, esta de 56.200 euros que vimos de aprobar para o Centro Comercial Aberto para a creación dunha plataforma online. Penso que sería bo que se convocara a mesa do comercio. Bien, un rogo que solicitámoslle o máximo rigor cando existan reunións entre concelleiros e alcalde cos diversos sectores económicos do pueblo, porque a información que nos foron dando é que se desnegou a existencia dunha partida que vimos aprobar hoxe de dinamización comercial por 61.320 euros, que ni siquiera se lle fixo referencia aos 360.000 euros que están aprobados para autónomos, ou isto é o que nos din, ou o que entenderon da conversación con vostedes, non? Que se lle dixo, digo textualmente, o sea, pola concelleira Silvia Baranda, que o que había para a dinamización económica eran as subvencións autónomos e non había os 61.320 euros que quedan para o Concello para a dinamización. Ben, tamén me dixeron que usted estuve ao principio que marchaba. Básicamente, o que se foi escoitar os hosteleiros. E a reunión foi máis que falaran eles e que propuxeran. E non entramos así en... No cabía, Vale, nesa reunión tamén se lle dixo que se iba a poñer un servicio no concello para que chamara a xente e ter resoltas as dúdas, que se lle dixo que estarían resoltas en 48 horas. Non foi así. Pues, é o que nos transmiten. Non, xa está posto o teléfono. Sí, non, pero digo... Vos das 48 horas? Non vamos a resolver. En 48 horas, sí. Non, bueno, dúbidas. É o compromiso da empresa. Que nos vai ben, pero entendo. Pero que é isto que se vai contratar unha empresa? Sí, a parte do proxecto, sí. Vale. Entonces, o compromiso é en 48 horas. Non vos parece un plazo totalmente exagerado para responder dúdas sobre este tema? Claro, o 99% das consultas van a responder no momento. Bien. Quero dicir, 48 horas unha consulta moi complexa. Pois, a xente saiu desta reunión pensando iso. No, bueno, pero... Sí, sí. Eso sí que quedou claro, Bien. Eso sí que quedou claro. Que eso digo xo porque está ben. Vale, vale. Oye, como a pregunta normal, oye, que sabemos responder ahora, xa respondes. Ben. Mira, tamén lle rogamos que se poñan en contacto con agrupacións, coas agrupacións culturais e deportivas do povo, os que teñen asignado orzamento por medio de subvencións, para saber se van facer as actividades que están subvencionadas ou non.
digo por la segunda fase que temos aí, e temos que saber cales se van facer e cales non. De feito, xa escoitamos no medio de comunicación o Sporting Carballiño dicindo que renunciaba a parte desa subvención. Bueno, queremos que se vai aclarando todas esas cousas, porque sería convinte... Se non contaste máis, se non acabo máis. Aí, evidentemente, nadie pode renunciar a unha subvención do Concello. Efectivamente. Se non fai porque a subvención... No, pode facer simplemente justificando hasta 2000. Non sei cal era a forma que o iban a facer. Claro, que, desde logo, a subvención non van renunciar. No sentido, se renuncian, pero se non renuncian, teñen que justificar. Claro, está claro. Bien. Bueno, tamén rogámoslle que se consensúen as bases para o reparto destes fondos destinados a subvencións, tanto cos grupos políticos con representación neste pleno como cos responsables das asociacións vinculadas. E que todas estas subvencións que vimos de aprobar pues, teñan uns beneficios directos para familias e para o gasto no comercio local, o que falábamos antes, que debería repercutir no todo o tecido económico do Carballiño. Mire, vemos tamén que administracións como a Xunta de Galicia ou como a Deputación e outros concellos teñen publicados planes de desescalada para a volta á normalidade, con fases de preparación de espacios que cumpren normas de seguridade, etc. Queríamos saber, digo, con respecto á actividade dentro do propio concello, non sei se existe algún ou se podemos coñecelo. Téñense que ir reincorporando os traballadores de forma paulatina ao seu posto de traballo, deixar de teletraballar os que estaban teletraballando. Bueno, non sei se teñen ustedes algún plan previsto ou teñen... Temos previsto, pero temos un problema que non se vos escapa, que hai este concello está dividido en despachiños. Entonces hai despachos nos que non hai ningún 2 metros entre os 2 ou 3 traballadores que hai. Non, por iso digo que hai que ir adaptando en función das fases da desescalada, non? Os sindicatos estamos mirando o tema, porque para que é complicado, porque pensade en deportes. Claro, 4 que é? Sí. Ali non hai maneira de cumplir as distancias. Hai que buscar outros despachos e alternativas, pero entonces, estamos, Cantas veces se leva reunido cos sindicatos dos traballadores do Concello desde que foi o estado de alarma? Pois un par delas. Un par deles. Sí. Co CESI vía telefónica, co Eduardo, veo aquí algún día, non? E cos delegados, dís, non? Co Fran e cos delegados de aquí. Ah, cos delegados de aquí, vale. Bueno, é cos que normalmente falamos. Co Eduardo, que é do CESI, que é do Ourense, veo aquí unha vez, non? E falamos con ele, nos plantexonos unha serie de cuestións de seguridade e tomamos nota, vamos, a medida do posible. Bueno, o que lle decía antes, dixeronos que teñen ustedes un comité de seguimento do COVID formado por alcalde e por médicos. Volvo a reiterar que a nós gustaríanos que dentro desa comisión estuvera Pachi Vázquez, incluso que chegara a presidila, se o ven ustedes adecuado, non? Outro tema é que nos gustaría saber quen asumiu as responsabilidades de prevención de riscos no traballo, porque temos entendido que o responsable que ten o Concello non estaba traballando presencialmente durante todo este tempo. Hai alguna persona que asumira ou quedou... Gustaríanos tamén ver a... Mandas preguntas, pero... Xa. Se vamos falando así, non acabamos. Efectivamente. Gostaríanos ver as actas coas conclusións das reunións de seguimento da prevención de riscos e que nos digan tamén como se decidiu o reparto de mascarillas por concelleros ou por concelleiras como a fórmula máis idónea de repartirlas, non? Non entendemos porque se declararon como personal esencial a concelleros e concelleiras sin distinguir os que tiñan dedicación no concello e os que non comprendemos como se poden declarar esenciales cando non tiñan unha relación laboral co concello, non? Queremos saber tamén se se comenzou xa o reparto das mascarillas entre o tamo de aprobación entre 65 e 80 anos que se había anunciado. Xa se acabou. Se acabou, bueno.
tamén queremos saber en canto a organización do personal, queremos saber quenes estuveron traballando presencialmente, quenes estuveron teletraballando, entendendo que teletraballando é con acceso a un terminal desde o que puderan tramitar os procedimentos que é a súa obligación. Ben, gostaria de saber tamén como se permitiron reunións entre traballadores do Concello, que se reunían a veces hasta 5 ou 6 en determinados despachos, cunha extensión moi pequena. Bueno, gostaria de saber por que o Concello de Carballiño foi quizá das últimas institucións da nosa vila en colocar mamparas protectoras. O sea, vímolas en prácticamente todos os negocios que estaban abertos da vila antes de que se fixeran, que se puxeran no Concello. Tardouse demasiado tempo. Bastante tempo. Foi os 2 días. Viñaron aquí os dos comercios a ver onde as compraran. Pois eu, cando as vin, pois tería das escondidas. No, porque, claro. Coronar facendo e me instalando. Vamos, cando eu viña por aquí estaban as mamparas sin poñer, ti ibas a calquer panadería ou calquer farmacia do povo, estaban postas. Pero bueno, mira, nos gustaría tamén saber, sabemos que se fixeron aquí 2 ou 3 reunións neste mesmo salendo de plenos con empresarios, con tal, fixéronse a continuación e sin proceder a ningún tipo de limpeza dentro deste salón de plenos. Penso que eses protocolos deben se observar e que o Concello debe ser un exemplo e non un posible foco de infeccións chegado ao caso. Bueno, xa sabemos que o famoso censo de persoas que vivían solas pues non tiña unha virtualidade, pero ahora sí que gustaríanos saber si con esta pandemia serviu-vos para actualizar ese censo ou ter datos xa un pouco máis exactos que poidan utilizarse en calquera outra circunstancia. Gustaríanos tamén saber cales foron os concelleros e concelleiras que manipularon e examinaron calquer tipo de censo ou de padrón sobre personas e saber si se cumpliu coa protección de datos neste caso, non? Con respecto á máquina do zono que preguntaba antes Sofía, supoño, non o sei, que si teñen ustedes a certeza de que esta máquina do zono é a mellor para desinfectar os locais. Xa recomendan o do zono. Ah, va, o sea, nos comprámola tamén, Ricardo, non che contaste ninguna máis, senón non lo vale. Comprámola porque tamén nos lo pidieron os sindicatos, por coches da policía, protección civil e todo eso, Bien. No, digo, xa dixen que non lle contaste máis, perdón, ten razón. Ben, pero xa teñen, en todo caso, teñen ustedes xa aquí a máquina, ¿no? xa están prestando. Claro, non se lle contesta. Vale, ben. Se que xa está para contestar, eu non ves como... Culpa tuya. Non, pero... Ainda falta de bien. Poder. Gustaríanos tamén que nos aclararan tamén cales son o número de mascarillas que recibiron tanto da Xunta de Galicia como a Diputación como do Goberno Central, Delegación de Goberno, saber a que se destinaron, o sea, porque na información que dieron ustedes outro día no periódico non coincidía o número de recibidas co número de entregadas. Bueno, simplemente trataríase de aclarar esa cuestión para evitar suspicacias, que alguien poida pensar que foron para donde non debían. Mire, hai unha cuestión que aprobouse unha moción de... para o arreglo da rúa Costa Rica e tamén o desenrolo da área de reparto que continúa de Faustino Santalices, non, hasta calle Carreira. E dixo usted que eso se iba a facer este ano con cargo ao superávit. O que lle pregunto é se cando me dixo a mí personalmente que se iba a facer con cargo ao superávit, xa sabía usted que o Concello iba a ter déficit. Digo porque por as fechas parece moi probable, non? Entonces, si ahora xa está claro que existe déficit, gustaríame que me dixera se esa obra se vai facer este ano ou non se vai facer este ano, porque os veciños levan esperando moitos anos, non? Bueno, penso que é unha cousa que sí faría falta. Mire, tamén o grupo de emerxencias está procedendo a desinfectar cunha picá por rúas céntricas. Gustaríanos que fixeran a horas nos que houbera a menor afluencia de xente, porque a xente dinos que coincide precisamente con días que non, ou con horas que non é o máis apropiado.
gustaríanos tamén, xa levamos dous días co comercio local aberto, polo menos en parte, e non vimos ninguna campaña de promoción do comercio local. Penso que neste momento sí sería importante que se promovera a utilización do comercio local e da hostelería. Non vale despois facelo dentro de un mes, senón que é neste momento cando xa se teria que estar empezando. Xa lle decía antes no tema da ordenanza de emerxencia social que nos gustaría que se reuniera con representantes de Cáritas e de Cruz Vermella para explicarlle cal é o contido desta ordenanza e que se fixera unha reunión ou con eles ou con servicios sociais para que se lle explicar e tamén se lle dira a necesaria publicidade en medios de comunicación para que a xente pues, poida dispoñer dos fondos que hoxe vimos de aprobar, non? Hai outra cousa, nos medios de comunicación decía usted que o imposto de carruaxes que remataba fai unhos días se prorrogará hasta finales de ano, non? Sin embargo, na dación de contas nos decretos non vimos nada nese sentido. Non sei se é que non se nos pasou ou se non se prorrogou ou que pasou. Non ten interés hasta final de ano pónense a facer as partidas que queiran. Ben, porque non pasa a executiva simplemente. Exactamente. Con respecto, xa lle preguntaron tamén os recibos de arcos, si están paralizados ou non están paralizados, os recibos do lixo de arcos, non? Mire, hai outra cousa que tamén con relación ao contrato ou máis ben a xestión do SAF, as facturas que lle están chegando a xente non detallan suficientemente cantas horas se consumiron no período, a que mes corresponde, son bastantes cuentas esas facturas. Penso que é fácil facelas con outro formato, de forma que a xente pois, se entere de efectivamente que é o que está pagando e poida verificar se iso é así ou non. Mire, o 7 de maio celebrouse tamén unha xunta de goberno onde se aprobaron varias licencias urbanísticas. Me parece que xa se refería antes, Erika, a este punto. Xusto antes deso, entendo que hubo unha reunión da Comisión de Asuntos Xerais. Pues, era simplemente dar conta de que se iba a facer. Penso que sempre se fixo así, é que non hai ningún problema para dar conta tamén ás comisións informativas dos temas que se van tratar en xunta de goberno. Quero recordar que normalmente por estas fechas todos os anos empezan os traballos de posta a punto das piscinas municipais. Non sei o que van facer este ano, non sei se teñen previsto poñelas en marcha, se o... Cando salga a normativa, se diga que se pode abrir. Bien, o mesmo outro tanto ocurre co tema da limpeza de fincas, non? Xa tamén estamos no momento que hai que limpar as fincas rústicas, as franxas de protección con respecto a incendios, non se pode deixar tampouco ese tema. Claro, a Xunta prorrogou ata finales de xullo. Hasta finales de xullo, bien. Bien, vemos tamén na dación de contas nos decretos que entre febreiro e outubro do ano 2018 houve 32 denuncias por incumplimento do horario de peche de locais, non? Referidas a 7 locais, se non contei mal. Queremos saber por que cando as denuncias son entre febreiro e outubro do ano 2018 non é hasta 1 de abril cando se incoa. Gostaría non saber a que responde eso, non? Queremos saber tamén por que desde outubro do ano 2018 non se produxeron máis. Está o problema solucionado ou simplemente deixouse de controlar, controlouse todo 6 meses. Bueno, gostaríamos que nos aclararan todo iso. Bueno, pois nada, finalmente, pois, o mesmo que decían os outros portavoces, pois agradecer aos traballadores municipales o traballo que estuveron facendo durante todo este tempo, que me parece que foi moitos aspectos exemplar. Nada máis. Paco, un ruego, solo un ruego, A ver si pode ser que nos contestes a todos igual, porque parece que a algunhas non nos contestas, e a Ricardo sí, e sucede ese pleno tras pleno, entonces para que non se dé lugar a malas interpretacións, ou a todos ou a ningún. Tambén lle podes contestar a ele. Claro, o Ricardo é abogado, pensa que está como no xulgado e ao pico, xa me din conta, xa non lle contestei máis, está como lle tira cando vai ao xulgado, non sabes. Parece que podes dar mala interpretación. Eso xa está escalado, amigo. Non, ten razón. Claro. No, yo también, es lo más caras que yo puñía. Y después quiere que yo responda las preguntas. Sí, para responder esta de un año. Solo hablar de él. Pero él no le hace falta. Vamos, venga, chicos. Claro. Es que me olvidé de un robo. A partir de ahora,
De momento no puede haber reuniones de manera de horas. Para eventos públicos, sí. Para eventos públicos de menor de, en sitios cerrados de menores de 30 personas. No, a ver, aquí podríamos dicho pachi de... No, vamos a ver, una cosa es para actos públicos, bueno, actos culturales pueden se celebrar en sitios cerrados menor de 30 personas, ¿eh? Tampoco hay que leer nada más. Yo pensé que estuvo contando los días que estábamos aquí. Tenga ahí el concejal de régimen interno que lo compró. Estaba así, yo. No digo. Pero hasta que ves. Hacerlo mensual, sí, pero. No, hombre, es más ir a grado. A ver, esto. Nacho. Bueno, vamos a ver, la atención del señor alcalde mandó un requerimiento de Manuel Nogueira Pérez con DNI 444-709-58K como representante de Podemos, ¿vale? Para que fixara a lectura. Quería facer unha pregunta, pero como pleno non se pode asistir, para que leera eu o que quería decir. Unha desvista, a necesidade de aprobar con urxencia o orzamento municipal. Pasado xa 2 meses dende a aprobación inicial do expediente e 59 días dende a declaración do estado de alarma, polo que se declara o estado de alarma para a xestión da situación de crise sanitaria ocasionada polo COVID-19, para poder seguir adiante con outros procesos como pode ser o da aprobación da Ordenanza Municipal de Emerxencia Social ou a aprobación das bases reguladoras para axuda a persoas autónomas, apoyamos a aprobación deste orzamento, pese a que entendemos que podería ser mellorable. E dada a excepcionalidade do momento que estamos a vivir, no futuro se terán que afrontar seguramente modificacións e ampliacións de crédito para poder dar cobertura ás necesidades da veciñanza do Carballiño. Non imos ser quenes de presentar pegas nin dificultades en este momento. Xa teremos tempo unha vez pasemos toda esta situación de pedir responsabilidades e valorar a situación de cada quen. Comprendendo a urxencia na hora de proceder coa tramitación destes orzamentos e de outros procedimentos, como poden ser as propias bases reguladoras de axuda ao colectivo de persoas traballadoras, prova disto é que achegamos con este documento unha proposta de bases reguladoras, creo que vos chegou a todos, non? Sí. Ricardo. Sí, sí. Unha proposta de bases reguladoras da axuda ás actividades comercial da restauración e hostelería no Concello do Carballiño. Esta proposta nace ca única intención de aportar pola nosa parte unha iniciativa a este Concello. Sen máis, esperamos que os integrantes das distintas agrupacións políticas con representación teñan a ben estimar esta proposta. Vale. Non no que quedamos, e xa pechamos o pleno, é en que antes do domingo, vale, temos as propostas todos das bases. Perdón. ¿Das bases e dos convenios ou das bases solo? ¿Das bases? ¿E dos convenios? Dos convenios, básicamente, son, pero sí, mandade xa o que considerades oportuno. Vale. Levantamos a sesión. Perfecto.